Se con picar. Tema favorito, estas cadeas o chocar. Cando che escribo cartas, firmo o nome de verdad. E iso que ahora teño tres, son a Santísima Trinidad. Perfilador seis, cor canela do Mercadona. Camel nunha man, tinto na outra, unha señora. Se abre a boca dispara, pero non ten pistola. Non nos entenden porque os dos temos o noso idioma. Ela é raíña, pero non leva coroa. A coroa, non leva coroa. Vaite do seu lado porque nunca te valora. Non te valora, parvo, non te valora. O noso momento, que non pase outra vez. Deslumbroume esa morena, morena de pelo e pel. Díxenlle pa sempre cando eu tiña 16. Hoxe teño 23 e xúroche que eu cumplirei. Nena, non son rico nin no peto levo un taco. Grazas a meus pais, na mesa nunca falta un prato. Espero correcto, ela non bica ningún sapo. Cansouse dos imbros, ahora quere probar co fraco. Ela é raíña, pero xa nunca namora. Eu non quero ser rei porque iso xa pasou de moda. Todos eses príncipes que se poñan a cola, que eu saco a guillotina pa ver se as cabezas rodan. Eu sei como son e vou a desamor por tema. Namoro cada xoves noite se saio de festa. Ela non baila dembow, ela baila muiñeira. Non fai competición, pero pra min sería a primeira. Esas curvas desafían calquer teoría da ciencia. Se pasas diante miña, temblo como turbulencias. Ti eres un avión, pero eu non teño licencia. Queres que fagamos boing, sei que non tes máis paciencia. Ela é a raíña, pero sempre se coroa. Todo o que se propoña, ela vai ser a campioa. Viste como quere, non lle importa nada a moda. Fíxose un colar cos anaquiños do meu cora. Volverio Fendi. Bueno. Ay. Boas noites, familia, como estamos? A todas, a todos, como sempre, valientes, ¿no? Por estar aquí en un postpartido ya incluso más de 24 horas después de que acabase ese partido en Cornellà el Prat, en el RCD Stadium, sin éxito de nuevo para el Real Club Celta. Yo creo que hoy, fijaros que lógicamente tendremos que hablar del partido, un partido que tuvo 45 minutos muy malos, 15 muy buenos y el resto intermedios, si lo podemos decir así. Que empieza a tener un guión, unas palabras, unas justificaciones ya un poco reiterativas, sin mayor efecto, a fin de cuentas, que es lo que nos importa. Pero yo ya digo, tendremos que hablar del partido, pero yo creo que hay que abrir un poquito más el abanico y pensar qué le pasa a este equipo fuera de casa. Yo creo que, lógicamente, si echamos la vista atrás en los últimos años, por algún motivo, no sé si es por manera de proponer fútbol, por estilos de juego, por motivación, al Celta se le han dado mejor muchas veces los equipos presumiblemente grandes que los equipos más de zona baja. En este caso podemos hacer la comparación del Barça como líder y el Español recién ascendido después de 4 derrotas consecutivas. Creo que había ganado 3 de los últimos 21 puntos el Español o algo así. Y al Celta se le siguen atragantando este tipo de partidos. La verdad es que se hace duro. Se hace duro porque si miras la clasificación no estábamos tan lejos de asomar la cabeza por posiciones europeas, lo cual antes de un partido en casa, que va a ser viernes, todos lo sabemos, pero siempre es un plus para ir calentando la semana y lógicamente para mantener esa ilusión a lo largo de la temporada, que es muy larga, que es muy larga. Parece complicado que el Celta se le complique esta permanencia, sobre todo porque ya estamos empezando a ver muchas destituciones, muchos equipos flojos por la zona de abajo, pero estamos vendiendo ambición desde el primer día. Esto hay que tenerlo en cuenta. Aquí desde luego no nos calentamos con nada. Pero claro, si desde el propio club es de donde se vende esa ambición y esas ganas de crecer, Y realmente luego el equipo no compite, pues claro, ahí es donde nos podemos pillar un poquito más las manos. 3-1 frente al Real Club Deportivo Español. Después miraremos los datos, pero si no me equivoco, esta temporada el Celta ha sumado 4 puntos de 21 posibles fuera de casa. 4 de 21. Puntos para descender, si nos remitimos a esos datos. Pero bueno, no sé. No sé, yo ya digo, creo que hay que abrir un poquito más el prisma, mirar un poquito más desde atrás e intentar analizar qué le pasa a este equipo lejos de casa. Si es que se desconecta, si es que no tiene acierto, si es que nos viene mejor el planteamiento de un equipo que juega fuera de casa al planteamiento de un equipo que juega delante de su afición. Los retoques van siendo mínimos últimamente. Veremos después, por supuesto, las alineaciones. Veremos jugadores que empiezan a ser ya comunes en los once de Claudio Giráldez. Unos con mucho acierto, por lo menos en mi opinión. Hablaremos positivamente de un par o tres de nombres, desde luego. Y hay otros que continúan sumando ya no solo minutos o titularidades, sino el 100% de los partidos con un bagaje que a mí me sigue pareciendo muy pobre, muy pobre. En fin, que hablaremos un poco de todo. No pude ver el partido, solo el resumen y todo el mundo dice que fue lamentable, un despropósito, nos dice Luis aquí en el chat. Pues no sé si un despropósito. Voy a romper una lanza aquí porque hay 15 minutos muy buenos del Celta. Muy buenos del Celta. Pero hay otros que meten miedo. Meten miedo también por lo que ya estamos acostumbrados a ver, ¿no? De que, oye, pues no estamos viendo demasiado cambio últimamente en lo que le pasa al Celta. Entonces, pues bueno, pues esto es lo que hay. Esto es lo que hay. Os voy a poner aquí el dato rapidísimamente. Hablaremos de muchas cosas hoy, ¿eh? Hablaremos de muchas cosas hoy. Atención. A ver qué opináis de esto, ¿eh? 4 puntos de 21 fuera de casa. 3 goles del Leganés y 3 goles del Español, equipos en descenso en su momento, cuando se enfrentaron al Celta. Y por si fuera poco, nada más y nada menos que el Celta ya es el equipo más goleado de toda Primera División, por lo menos al término del partido. Si miramos ahora, es cierto que el Pucela se llevó una chaqueta del Atlético de Madrid y es probable que ya no se hayan pasado por la derecha. Es probable, ¿eh? Vamos a verlo. La verdad es que ahora mismo no lo sé, pero bueno, asusta el miedo, amigos. Asusta el miedo los datos del Celta fuera de casa. Yo creo que tenemos una muy buena defensa y pese a todo, mira cómo nos está yendo, si hablamos de datos defensivos, y una buena posición en la portería, yo creo. Goles en contra, efectivamente el Celta 27 y el Valladolid 32, porque llevó un 0-5 en casa, con salida del entrenador incluida. Con salida del entrenador incluida. A ver. Es que no defiende solo la defensa, es trabajo de todo el equipo. Y más con este sistema, me atrevería a decir, en absoluto. Sí, estoy de acuerdo. Bueno, ¿qué queréis que os diga? ¿Qué queréis que os diga? Aquí está la clasificación. A ver, esperad un momento. Que se ve ahí abajo el español. Bueno, el español os lo imagináis. Ahí lo tenemos, o si no, esperad un segundo. Lo sentimos por Luis. ¿Qué opináis de esto? ¿Estáis satisfechos con esto del Celta? Jornada 15, ya ha acabado, vamos a decir, un tercio de la liga. Y esta es la realidad que vive el Celta. ¿Esto qué? Esto se puede quitar. Madre que lo parió. Entrenamiento del Al Nasser me pone aquí. 2 minutos. Qué cabrones. Bueno, en fin. ¿Qué opináis de esto? ¿Qué opináis de esto? 18 puntos. Estamos ahora mismo a 5 del descenso que marcan Español y Getafe. Y Europa ya se nos va a 6. Con ese Real Club Deportivo Mallorca, falta por jugar Osasuna, el Villarreal con un partido menos, nos puede pasar aún el Rayo y el Sevilla, que también tienen partidos aplazados o sin jugar. No sé. A ver, ganando te pones con 21 puntos y quieras que no, pues estás a tiro de piedra de Europa, estás a una victoria de Europa. Perdiendo contra el Español, que, amigos, llevaba, lo veis aquí, 4 derrotas consecutivas. Venía a llevar 4 del Girona. 4 goles del Girona. Pues nada. Pues nada. Los datos son los que son. Junto con el Español y después del Valladolid, el Celta es el equipo más goleado de toda Primera División. Y aún así va 11º. Aún así va 11º. Está salvando, lógicamente, el buen hacer en casa. Pero no sé, no sé. Yo me quedo muy frío, ¿eh? Este partido, bajón, bajón. Bajón porque me creía que sí, que, oye, estamos pecheando mucho, pero que los demás equipos estaban dando un respiro y que había cosas ahí más o menos cerca para tal. Bueno, pues no, pues no, pues no, pues volvemos al ostracismo un poco. Vamos a escuchar a Giraldez, si os parece, rápidamente. Me interesa especialmente la rueda de prensa del señor Claudio Giraldez. Bueno, con anuncio incluido. Porque es una cosa que se empieza ya a repetir incluso, ¿no? No sé qué os parece a vosotros. A ver, espero que por favor todo el mundo. No, porque ya me voy adelantando mucho, nos queremos cargar a Giraldez o algo así. Hombre, creo que lo triste sería no haber. Si creemos que algo no está funcionando, no decirlo. Y eso no significa que nos queramos cargar a Giraldez ni nada que se le acerque a algo por el estilo. Creo que todos podemos entenderlo, ¿no? Vamos a escucharlo. Por cierto, Giraldez, traje flojito, ¿eh? Traje flojito. Aquí tiraste un poco flow Carlos Mourinho. Flojito, flojito. Muy añejo, Giraldez. Te hace mayor este traje. Te hace mayor. Si aún te dejaras algo de rasca por arriba, un degradillo ahí o un algo, te hace mayor la camisa también. Mal, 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 mal. Y encima no dio suerte. Yo creo, Giraldez, que deberías no repetir traje. Es mi opinión. Claudio, aquí arriba, José Luis Gil de la cadena COPE, buenas tardes. No sé qué lectura hace del partido, un partido donde ha dado la sensación de que, sobre todo en la primera parte, no sé si su equipo esperaba un Español tan cauteloso, tan por detrás de la pelota para defender. El traje fue lo que nos hicieron en el campo. Bueno, creo que la intención de ellos en los primeros minutos era ir a robar. No, bueno, cambiamos un poco la manera de salir con Mingueza adentro, con Yago jugando más entre líneas y no fueron capaces de ajustar. Cosas curiosas en el 11, ¿eh? Atención. No en el 11, sino en la manera de tú para aquí, tú para aquí, tú para la derecha, para la izquierda, Yago se mete para un lado y para el otro. Bueno, Los primeros hablaremos. minutos nos fuimos profundos, luego nos igualan dentro, nos dejan tiempo en Starfelt y se meten un poquito más atrás. A partir de ahí, bueno, que era un poco el plan que esperábamos, pues controlar y ser más profundos, jugar con más ritmo en campo rival. Creo que nos ha faltado hoy, hemos tenido mucho control, nos ha faltado profundidad y, bueno, cuando fuera de casa volvemos a cometer errores en situaciones de balón parado o juego directo, pues es complicado puntuar. Nos ha faltado profundidad y hemos cometido errores que estamos cometiendo recurrentemente, que evidentemente la responsabilidad es mía. Creo que el primer responsable de la derrota de hoy soy yo, porque no hemos sido capaces de ser certeros en situaciones de balón parado, de juego directo y no hemos sido profundos. Como suele ser habitual. Me quedo con la actitud del equipo de querer, de a pesar del 2-0 seguir insistiendo, de meter al rival atrás y dominar pues Creo que todo el partido de la posesión, pero para ganar los partidos creo que tenemos que ser mucho más ambiciosos en el último tercio, cambiar mucho más la velocidad y si encajas un gol, un balón parado ofensivo, un balón parado defensivo y en un saque de puerta, pues es complicado. Roberto Carlos Carballo, da Radio Galega, en directo para Galicia en Goles. Como ben dicías, esta historia xa se viu, esta película xa se viu en outros campos. Sí. Agora mesmo o Celta é un dos equipos máis goleados da Primeira División, só 4 puntos fora da casa. Cambias un pouco o parecer ante cando falabas de que hai que mirar para arriba con que fora da casa, si se sigue así, non se pode mirar para arriba? Bueno, si me importase mucho el número de goles que encajamos, con el 2-0 haría cambios para defender, para no sumar goles en contra, y lo haría en Leganés, y lo haría en Pamplona, y lo haría en Bilbao. Me preocupa ganar o perder el partido. Empezamos ya con cosas feas, ¿eh? No está muy contento el señor Giráldez. Arriesgamos, intentamos ir a por el partido, te abres, te expones, un rival que es capaz de defenderte bien, con mucha gente cerca de su área, que ha sido un rival rocoso y que nos ha complicado ganar el partido. Luego encajar, pues encajamos porque estamos abiertos, porque acabamos el partido jugando con tres defensas y todos jugadores ofensivos, porque es nuestra manera de entender el juego y lo que me preocupa es si gano o si pierdo, no el número de goles que meto a favor o en contra. Hay que intentar meter más que el rival y ganarlo. Lo otro, tenemos que pensar en mejorar, en ser más solidarios en situaciones que hay que arrimar el hombro, como el balón parado con el juego directo, pero creo que el equipo quiere, propone, domina. Hay que darle valor a dominar en todos los partidos fuera de casa, creo que nos ha pasado toda la temporada, pero no estamos siendo certeros en situaciones de área, no estamos siendo certeros en situaciones de balones divididos, tipo de situaciones que tenemos que mejorar. Hola, Claudio, ¿qué tal? Jacobo Uceta para el Carrusel Deportivo de la cadena SER. Quería preguntarte en primer lugar cómo está Javier Manquillo, porque nos preocupaba que incluso con el doctor Cota le retiró la bota, no sé si tiene muy inflamado ese tobillo. Y por otro lado, al acabar el partido vas a hablar con Sánchez Martínez, no sé si de esa jugada o de la de Mingueza de la primera parte. Gracias. No, hablo del tiempo añadido. Bueno, las pelotas desaparecieron, había balones, ese tipo de cosas, bueno, tres goles, cambios. Él decidió que fueron cinco. Pero bueno, simplemente como conversación, un poco por reflexionar por este tipo de cosas que pasan en primera veces y creo que, bueno, que no garantizan el espectáculo, la continuidad en los partidos. Es algo normal y no había nada más. Y con respecto a Manquillo, nada, el tobillo, habrá que ver el alcance, como cuando le hagamos pruebas. Le cae encima al otro jugador, una jugada fortuita, no hay mucho más. Sí, hola, buenas noches, señor Giráldez. José Agustín de Onda Cero. Usted hablaba un momento ahora de las luchas, de los balones divididos, de intentar. Pero, a ver, estoy viendo aquí Nuria en absoluto y demás. ¿No os parece llamativo, o sea, como pregunta lo lanzo al aire, ¿nos parece llamativo que el Celta, por muchos goles que meta, sea de los equipos más goleados de Primera División? O sea, no. Después de que te meta tres el Espanyol, que viene de cuatro derrotas consecutivas, que te meta tres el Leganés, que no junta dos piernas arriba, ¿nos parece un dato llamativo, más allá de que el Celta luego, oye, sea capaz de meter muchos goles? Yo entiendo que, claro, es mejor ganar 1-0 o no sé. O sea, si perdemos 4-3 contra el Villarreal, yo entiendo que es mucho más lógico poner el foco en la derrota que en llevarte cuatro goles, aunque hayas metido tres. O sea, lo importante al final es lo que marca la clasificación. Pero los goles en contra, con un gran Starfelt, con Javi Rodríguez, con Marcos Alonso, con Vicente Guaita. Hombre, yo creo que ahí hay una laguna muy clara. Y la manera de la que encaja los goles. Recordemos, un córner a favor, un córner en contra y un saque de puerta, como acabo de decir. Yo considero que el Celta no vuelca tanto su juego al ataque como para desprotegerse atrás. El Celta no, lejos de como podía ser quizás en el primer tramo de Giráldez cuando acabó la temporada pasada, el Celta no juega 40 metros de su portería. O sea, el Celta no junta cuatro atacantes y deja atrás la defensa vendida. Yo creo que el Celta tiene un bloque bastante compacto que no está sabiendo defender en muchas ocasiones. Bien por pájara de uno, bien porque correr para atrás, bien porque no se hace una falta cuando hay que hacer la falta. Ostras, ostras. Yo creo que es un síntoma de, no sé. Me refiero a Fran Beltrán. No es que estés jugando con tres centrales y dos mediapuntas por delante. Es que estás jugando con Moriba Beltrán muchas veces. No sé, yo creo que es significativo y que lógicamente la pérdida de puntos del Celta viene por ahí. Porque arriba, hombre, pues se presupone un mínimo de calidad con Mingueza, con Aspas, con Borja, con Williot, con Bamba y con Douvikas vamos a empezar a hablar también a partir de esta jornada, yo creo. Bueno, bien, me parece un debate abierto. Ganarlos. Cuando se juega contra un rival que está con las urgencias y las necesidades en este caso del Español, para el rival, en este caso ustedes, ¿cuesta igualar esa intensidad? ¿Cuesta convencer al jugador de que hay que morder como ellos para conseguir la victoria? Sobre todo en campo contrario. Sí, lo digo muchas veces. Creo que hay situaciones pequeñas en los partidos, de robar el balón cerca de nuestra portería y gustarnos, de situaciones de no ir del todo contundente y permitir que haya balones parados al final. Bueno, tenemos que competir de la misma manera en todos los momentos, en todos los escenarios, contra todos los rivales. Ellos han hecho un partido defensivo muy bueno, han aprovechado tres, cuatro acciones que se han desplegado, el balón parado, y creo que hemos tenido también esa pizca de mala suerte que influye en esos dos rebotes de las primeras acciones y cuando estábamos en los mejores momentos del partido creo que hemos encajado y eso, pues, al final te mata. Creo que hemos arrancado bien la segunda parte, primera acción, balón parado, gol en contra, cuando nos ponemos 2-1, gol en contra en un juego directo, creo que teníamos control hasta el primer gol. Bueno, es difícil con los mazos que hemos recibido, pero bueno, me quedo con la lectura positiva de que dominamos partidos, el equipo quiere, el equipo es capaz de controlar muchas cosas del juego en casa y fuera, y creo que nos está faltando esas últimas acciones, esas acciones pequeñas de balones divididos para poder llevarnos más puntos fuera de casa, que las sensaciones creo que no se corresponden con los puntos. Hoxe no once de partida, a novidade, bueno, era Douvikas en ataque por Borja, seguía Douvikas, e logo a parella de medios centros, Damián e Ilaix, os que cambiaches os dous. Vendo agora a posteriori, se puideses volver ao inicio do partido, volterías a sacar os mesmos, volterías a facer a mesma aposta? Bueno, yo creo que hemos estado controlando, ha pasado lo que queríamos, con Damián muy corto para poder darnos mucho juego, que no pudiesen saltar a por él. Damián ha estado solo en muchos momentos del partido y ha sido capaz de controlar. Entendíamos que ellos podían salir con mucha energía en la situación en la que estaban y queríamos controlarlo. Hemos tenido control, hemos tenido posesiones muy largas, creo que han tendido a meterse hacia detrás porque no eran capaces de robarnos y Ilaix nos da la llegada a segunda línea, que es el jugador más llegador en ese aspecto. Ha tenido dos acciones de poder llegar, una acción de un pase interior con Iago en la primera parte. Bueno, ha hecho un trabajo muy bueno y tenemos cuatro mediocentros de nivel. Luego hemos intentado meter a Sotelo para darnos más altura que Damián y luego Buen jugador Sotelo, ¿eh? Buen jugador Hugo Sotelo, amigos. Qué guante tiene en el pie ese niño. Al final, pues el cambio de meter a Iago jugando cerca de Borja, quedarnos con tres más Sotelo para cerrar, arriesgando un poquito y bueno, Fran hoy no ha podido entrar, ha hecho partidos muy buenos este año y que lo hemos hecho por algo, evidentemente no hemos ganado, cambiaría cosas porque no hemos ganado, pero tenía un porqué y creo que han hecho a nivel individual un partido bueno. Dios, con la música esa del Celta, siempre me hace lo mismo. Bueno, pues no sé qué os parece, a vosotros os convence. Os voy a leer por aquí un poco más en frío. Vamos a ver. Es más importante el dato de perder fuera de casa que los goles en contra, Pablo. Que hay fallos defensivos de algunos jugadores es novedad, pero no son fallos de los defensas en concreto. Cuando non estaba Beltrán non hai culpables. Es algo que se aprende desde alevines, defender cada uno al suyo y no solo los defensas. Todo el equipo tiene que defender. Pero, ¿qué pasa? El Celta debería igual defender de otra forma si jugadores como Hugo Álvarez o Mingueza, pues igual se despreocupan un poquito más de esa faceta. Y yo, viendo lo que dio Mingueza en ataque, pues estoy muy de acuerdo con que Mingueza, pues, se despreocupa un poquito más de la parte de atrás. Pero claro, pues igual entre Damián y Ilaix Moriba, el que tiene que apretar un poquito más el culo es Ilaix. Y en cambio el recorrido de Ilaix, siendo para mí el jugador que más me gustó del partido, es del medio de campo hacia adelante. Hacia atrás, pues bueno, cuando hay que correr hacia atrás y hacer una faltita, pues nos olvidamos. Yo considero que quizás, bueno, pues es el precio que hay que pagar por apostar por un equipo joven, un equipo con identidad, un equipo que todavía se está formando y que sigue haciendo variaciones. No sé si son 7 minutos de juego de Damián Rodríguez en los últimos cuatro partidos y ahora titular. Bueno, pues son esas cosas que te hacen Igual esta falta de regularidad que seguramente lo pagues un poquito más fuera, pues por estas desconexiones que le pasan al Celta. No sé hasta qué punto la manera de sacar el balón del Celta con los jugadores que tienen algunas líneas es un plus competitivo y no le está lastrando un poquito en muchas cosas de estas que habla Giráldez de gustarse un poquito de más. No lo sé, no lo sé. Yo creo que no hay un problema, sino que hay un conjunto de cosas que pasan cuando el Celta juega lejos de Balaídos que le está costando la vida al Celta, le está costando la vida. Y no estamos muy bien por estas cosas. ¿Qué pasa? Que no estamos tan mal. Bueno, pues vale, pues no estamos tan mal. Si nos queremos quedar con eso, adelante. Pero claro, a mí ya me preocupa cuando. Atención, que parece a Pauseco por aquí. Me preocupa un poco el hecho de que nos vamos a las estadísticas y un partido que debería ser, no voy a decir cómodo, pero se presupone que se juega un poco más a lo que el Celta busca, que es este dato de aquí, que luego ya sabemos que este dato es muy plano y hay que poner negro sobre blanco, pero cuando te vas a un 80% de posesión, sobas tanto la pelota y te ganan medianamente fácil, con 3 goles a 1. Claro, es que el Celta tiró 16 veces en el partido. ¿A vosotros os parece que el Celta haya creado más peligro que el Español este partido? ¿Creéis que las más claras han sido para el Celta? Casi doblando los tiros del Español. No lo sé, no lo sé. Desde luego tengo claro que el Celta no mereció meter un gol solamente. Ahí creo que podemos estar de acuerdo. Pero claro, yo qué sé, mira las ocasiones de uno y de otro. Alguna pájara de Ilaix por aquí que le pega mejor que muchos en el área pequeña. Y demás, y demás. Bueno. No sé. En otros partidos sí que creo tener un poquito más claro o ves, ¿no?, por dónde pueden ir los tiros. Aquí no sé qué falló. ¿Qué concreción falló? No lo sé. Momentos puntuales. Que un jugador despeje y le caiga al otro y con la zurda te la meta en el palo largo. Que haya otro que nos replique el gol precisamente que le metimos en campo el Español, aquel gol de Pione Sisto, que nos lo meta en un córner a favor, meta un derechazo y Ilaix no haga la falta en el momento y demás. No sé, un cúmulo de cosas o un mal endémico que llevamos arrastrando toda la temporada. No lo sé, de verdad, no lo sé. A pau seco, dice por aquí. Estes partidos que estamos apañando goleadas contra os de abaixo poden ser un problema cos golaverás se ao final de liga pelexamos o descenso. Non baixamos de 3 na chepa por partido. No creo que vayamos a estar en esa tesitura. Valladolid, si no está sentenciado, las lleva claras. Leganés, Español. Claro, pero es que estamos hablando de Leganés, Español y nos mete una chaqueta cada uno. Siendo partidos muy distintos, lógicamente, el de Butarque y el del RCD Stadium. Pero bueno. Voy a poner otra cosa rápidamente. Y si tenemos a los tertulianos por ahí, nos metemos ya en tertulia. Os voy a poner rápidamente un tuit. Y vosotros aquí cada cual que saque sus conclusiones. Yo no digo nada. No diré nada, ¿eh? Simplemente os voy a poner aquí el tuit y adelante. Preguntamos, por supuesto, a nuestro querido experto en finanzas celtistas, como es el señor Alberto Bravo. Salario de Jonathan Bamba. Y esto yo creo que es un punto a tratar hoy. No hay que poner el foco en este chico porque lo intenta y porque hoy no fue de los dos peores. Sí, pero a mí no me vale sentir lástima en la jornada 15 después de 2 años y medio. Salario de Jonathan Bamba, 2 millones netos al año. 2 millones netos al año. Rozando ahí con lo que podía llevarse Carlos Pérez en su momento. Y 4 millones de prima de fichaje. 4 palos de prima de fichaje. Vino libre, ya lo sabéis. Pero vamos, que no lo digo yo, os he dicho desde su fichaje. Es el mejor pagado con Iago Aspas del Celta. Jonathan Bamba. ¿Cuántos jugadores ocupando esta ficha que tiene Joe Bamba podrían venir al Celta y ser estrictamente diferenciales arriba? Ya no digo que aporten cifras, que generen 8 goles en toda la temporada. Ya no digo eso. Digo que sean absolutamente diferenciales. O sea, ¿qué cantidad de jugadores podrían venir al Celta por 2 millones netos y una prima de fichaje de 4 palos? ¿Qué jugador creéis vosotros que podría venir a este Celta? Giovanni Lo Celso no podría cobrar 2 millones netos con una prima de 4. Por ejemplo. Y un largo etcétera. No sé. No lo sé. Bamba, o seu salario é unha parte do problema. Outra é de que en opón partido tras partido sen facer nada. Abde, dice Gisto Futou por aquí. Me gusta esa, ¿eh? Me gusta esa. Ay, espera, que sale aquí muy grande. Abde. ¿Podría jugar Abde en el Celta por este dinero? ¿Vosotros qué pensáis? A ver qué nos comenta por aquí el señor Romeo Alcatraz. Falta un stopper negro de 1,90 en medio campo que corte tipo Beltrán. Bueno, si es blanco con estas características, en principio también nos vale. Falta un stopper negro de 1,90 en el medio campo que corte tipo Tapia, Beltrán. Tipo Tapia. Beltrán y Damián miden 1,60 y con esa altura es difícil competir, excepto que seas Messi. No estoy tan de acuerdo. Es más. Yo creo que no, pero los datos ponen que Damián mide 1,80. Puede ser esto. Yo creo que esto está mal, ¿eh? Mira. Flipando está todo el mundo en el chat aquí, ¿no? Flipando. ¿Sabíais esto? No lo sé. No lo sé. ¿Puede medir Damián Rodríguez 1,80? ¿Cómo podemos comprobar eso? ¿Alguien tiene una foto de Damián al lado de alguien? Mira, aquí está. Vamos a comprobar si nos están metiendo gato por liebre o esto es tal que así. Pues igual no anda lejos, ¿eh? Igual no anda lejos. Atención con esto. Ay, no lo veis conmigo aquí. Me cago en la mar. Espera, lo veis aquí. Mira, lo podéis ver aquí. Damián y Pablo Durán, más o menos de la altura. Ay, espera, aquí. Mira, mira, mira. No puede medir un 80, Damián. Damián Rodríguez, amigos, lo tenéis aquí abajo. Damián Rodríguez no puede medir un 80. Es imposible. Es imposible. Porque estamos de acuerdo que Durán está un poquito por encima y aquí nos marca Pablo Durán 1,76. Aquí nos están tongando, ¿eh? Aquí nos están tongando. Hugo Álvarez sí que es igual de altura. Hugo Álvarez no mide 1,80, coño. Claro, yo tengo una foto con Hugo Álvarez, pero sentados. Si no, pues igual podríamos hacer la comparación así. 1,76 también. Pues, ¿qué queréis que os diga? Tiene que estar ahí, 1,75. Pero bueno, no mide 1,60. 1,75. Vamos a darle el 1,75. Beltrán sí que ya se va a 1,60 y algo. Bueno, ahí está. Dami es un pedazo de futbolista. Sí, señor, sí, señor. Damián parece máis alto polo bigote. Bueno, en fin. A ver unha cousa, para falar de cartos non habería que falar de mínimo 10 ou 15 xogadores. Non estou de acordo, guachas. A verdad, non estou de acordo. Creo que hai que falar do segundo mellor pagado do Celta. E do, pois igual do 11, do segundo que menos aporta. Aporta Bamba máis que Javi Rodríguez? Creo que bastante menos. Aporta Damián Bamba máis que Starfelt? Creo que non. Non sei, non sei. Creo que o salario do señor Joe habría que telo en conta. Habría que telo en conta. Bueno, vámonos meter en tertulia. Deixémonos de historias. A ver, un momento. Vale. Vosotros sois libres de opinar, pero yo considero que tenemos un problema ahí. Tenemos un problema de dineros y de cosas. A ver, es ya repetirnos mucho, pero hoy hay que hablar de eso. Hay que hablar de eso porque hoy ya con los datos en la mano. Con los datos en la mano he hecho otra historia. He hecho otra historia. Bueno, pues rapidísimamente activamos cámara. A ver, un momento. Que me falta un... Uy. Hola. ¿Aló? Acó, fáltanos un, ¿no? Algo pasaba aí, algo pasaba porque non o había. Bueno. Espera, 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 espera. Todavía non saludes porque... Porque... A ver. Podémonos por con esto, mientras tanto, aquí como si fuera un póster, claro que sí. A xente estará dicindo, este rapaz falando solo a estas horas da noite. Pobriño, que mal lle sentou que a Unión Deportiva Ourense a esta hora da noite durma líder da terceira ref galega. Bebeu moito viño? Pois non. Ah, espérate, porque podemos empezar a falar aquí de cousa seria. Atención, porque, inda que vos pensedes que estou falando solo, estamos camiño de arrancar a tertulia. Ahora sí, joder. Este tío ven sempre como un figurín, eh. Ven de punta en blanco, macho. Que nivel, macho. Eu veño aquí coa camiseta de dormir moitas veces. E temos aquí o señor Alex que ven de punta en blanco. Aunque ven un pouco Flow Benítez, eh. Hai que dicilo. Bueno, pero... enchufamos aí. Ahora sí, ahora sí. Que dices, Mario? Que dices? Que non me deixen nin presentar. Xa vas o turrón, contanos. Digo, é que, pero digo, de punta en blanco, aquí chamas tú de punta en blanco. Si vimos aí homes, bueno, obviamente que vir con cousas do Celta está guai, pero Home, hai diñeiro. Nin que fóramos de smoking, nin que fóramos de smoking, me ca. Home, para min hoxe o señor Alex ven excesivamente elegante incluso. Non sei que pensades vos. Espérate porque o Discord está empezando a... A muñequear. O Discord está empezando a muñequear. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver que volvemos. Uy. Non me gusta eso, eh. Ah, en cambio aquí os vexo ben, pero no directo se me ve a min, pero a vos non. Se me ve, de feito, quedou Mario cun careto, a xente que está en directo estará vendo a cara do señor Mario Seijas. Vale, actualizamos aquí ao... Espectacular, espectacular. Quedou asustado. Vale, ahora sí, ahora sí. Que non te parece que o señor Alex veña elegante, non? Decías. A ver, non é que veña elegante, pero digo, joder, claro que, o sea, mola moito, o sea, as cousas do Celta, eu levo camisetas, mis historias, tal, pero cando dixo elegante, eu dixen: "Dios, cambiaríase. Irá de smoking ou puxeu o pajarito". O sea que para ti, Mario, non deberíamos desmerecer a túa sudadera, por exemplo, non? É o que queres dicir. No, para nada, para nada. A miña sudadera non ten nada. É lisa de todo, eu veño como se fora a atracar un banco ou algo, non sei. O sea, non consideras que fora un comentario clasista nin moito menos, non? No, para nada. No, por qué? Non sei, non sei. Digo, é que a elegancia. Digo, elegante. Tú, Alex, consideras que ves elegante esta noite aquí o directo? Todo lo que tenga un escudo del Celta en la ropa es elegante. Pois está, xa está. Acabouse. Bravo, bravo. Acabouse o debate, sí, señor. Si no tiene dentro de la bandera de Galicia ya. Bravo, bravo, bravo. Outro aplauso, sí, señor. Boas noites, Alex, que tal? Como andamos? Pues bueno, Pues bueno, aquí andamos. Como se puede. La semana no ha sido buena, la verdad. Sí, señor. Por moitas que non ten que ver co fútbol, non? Quero pensar. O sea, non quero pensar. No, sí, penso. También con el fútbol. Con el fútbol también, sí. Co fútbol tamén. Sobre todo por el fútbol. Bueno, señor Mario Seijas, tamén elegante, cada un a súa maneira, por suposto. Pero como que elegante? Xa che digo, pero que elegante. Non estás Está elegante. Non te consideras. Que vou estar elegante? Non, ó. Bueno, é Eu elegante. É por Eu son todo o contrario a elegante, xa che digo así, o sea. Por mandarte un piropo despois de No, no. moitas xornadas falando aquí de outro tipo elegante, neste caso co balón nos pés como o señor Damián Rodríguez, home, pois eu Bueno, tamén é certo que eu claro. esperaba outro tipo de atuendo no día de hoxe, algunha corbata, algún, non sei, unha camisa. No, eu de negro todo, de negro, de luto, porque isto foi Ben, paréceme En fin, ben. como Paréceme pa morrer. ben. Foi pa estar de luto incluso, eh. Primeiro titular sobre unha nova derrota do Celta fora da casa. Falamos aquí ca xente do chat de moitas cousas, da cantidad de chaquetas que levamos en clave defensiva. Falamos tamén do que lle pasa ao Celta fora da casa, falamos tamén incluso con números sobre a mesa de salarios de xogadores. Partido frouxo do Celta, eh. E é unha pena porque viñamos de infrapuntuar seguramente en casa contra os grandes, conseguimos rascar un punto e traducir un pouco ese bo xogo contra Madrid, Barça, Atlético de Madrid en algo palpable, como era ese empatiño. Dicimos: "Bueno, vamos facelo ben, facelo bo, neste caso, nun campo a priori medianamente factible sacar os tres puntos". Xa sabemos que o Celta fora da casa non ofrece a súa mellor versión. De feito, non sei a quen lle empatou ahora mismo, sei que lle ganou as Palmas aquel partido con nove xogadores moi meritorio, e non sei contra quen fora o empate, pero son 4 puntos de 21 fora da casa. Contra el Betis. Contra o Betis, sí señor. E bueno, pois partido de luto, Mario, partido de luto, decías. Sí, a verdade é que pódese resumir en pouca profundidade para o Celta, o sea, un partido donde nos deixaron ter o balón, donde estivemos todo o tempo co balón nos pés, pero generar perigo, pois a verdade é que francamente pouco. Incluso en certas xogadas parece que como que os xogadores como que se aburrían, como que movían o balón, pero non había unha determinación como para buscar unha solución a un Español que estaba realmente enrocado aí atrás e bueno, Creo que é un pouco xogo de oficio, porque ao fin e ao cabo Giráldez gústalle ter o balón, gústalle dominar, gústalle ser protagonista, pero normalmente sempre os ataques suelen ser máis fáciles ou con máis espacios. E hoxe, pois, bueno, xa vimos que isto é unha repetición de outros partidos onde cada vez que se nos encerran atrás, o Celta cóstalle un mundo pois generar espacios e generar peligro. Por outra parte, creo que tamén non había xogadores ás veces adecuados ou polo menos para min, para algún xogador adecuado para min, pois pola forma de defender que tivo o Español e, bueno, non sei o que quixo facer Claudio, pero non o acabei de entender. E con variacións, creo que hoxe sí que podemos sacar un poquiño máis a libreta e ver que movimentos novedosos houbo por aí, pero bueno, realmente, Alex, creo que a conclusión é que non lle saiu como esperaba, que o Español quizáis puxo incluso un pouquiño máis de forza e de empeño no que esperaba do partido, e o Celta, onde se debería sentir cómodo, víamos antes con casi 80% de posesión, pois ao final é unha cousa plana, moita falta de último pase, moita falta de colmillo, con sospeitosos habituales que nos guste máis ou nos guste menos, creo que volven a ser sinalados. Pues sí, es que es difícil rescatar algo positivo del partido. Yo creo que desde el minuto uno, aunque tuviésemos el balón, no creamos peligro ninguno. Me recordó un poquito al partido del Leganés, que sobamos mucho el balón, pero sin ninguna profundidad, sin ninguna idea clara, salvo tener el balón. No llegamos a puerta ni ocasiones. No sé. Yo creo que esto es un mal endémico de, da igual el entrenador que esté, el año que esté, cuando venimos de hacer partidazos contra los grandes, luego se supone que los partidos más asequibles se van a ganar solos y no se ganan solos. Con la intensidad que se sale contra los de arriba, hay que salir contra los de abajo. Y yo creo que faltó también intensidad, salvo dos o tres jugadores, yo creo que se salió un poquito, aunque suene mal, un poquito a pasear y ya caerá el primer gol porque somos muy buenos y así no le vamos a ganar a nadie. É que realmente creo que non é a primeira nin vai ser lóxicamente a última vez este ano que o Celta pois igual podemos decir que é superior ou que ten un pouco, que non me atrevería a decir superior, un pouco mando do xogo, de que marca un pouquiño os tempos e demais, pero a fin de contas, 0 puntos, derrota, tres goles na chaqueta, e non sei a que lle deberíamos atribuir esta derrota, sinceramente. Si o plantexamento, si a capacidade de reacción, si a algún exceso de relaxación de algún xogador, a mala sorte incluso, porque creo que os goles, inda que o Celta ten grave responsabilidade en varios deles, hai outros que igual pois lle podes decir: "Oye, se isto hubiera sido así, si un rebote non lle hubiera caído, si un agarrón hubiera sido un pouco con máis forza". Non sei, é que non sei a que se debe, non sei a que se debe. Creo que son tres goles bastante diferentes, pero a fin de contas tres goles que en primeira división, si das eso, despois é moi difícil. Falamos aquí, bueno, sí, o Celta recibe moito, pero tamén marca moito. Claro, pero é que si recibes estos tres goles, non vas a poder marcar cuatro todas as xornadas, e moito máis fora da casa, onde, repito, 4 puntos de 21, é que son números de descender. Non de estar coqueteando, son números de descender, 4 puntos de 21 fora da casa. E mira que en Balaídos se escaparon puntos, e malia todo, non sei se entre os de arriba e os de abaixo están facendo un favor, e non está moi lonxe o de arriba e o de abaixo parece un pouco xa que bueno, que non é a nosa película. Bueno, pois non sei cual é o diagnóstico que facer desto. Creo que Claudio intentou algo diferente, volvei a Damián o 11, volvía tamén Ilais a titularidade, Dubicas con Bamba, Williot e Borja esperando no banquiño. Creo que se intentaron varias cousas, o papel de Mingueza, incluso Bamba e Aspas en algún momento na primeira metade cambiados de banda, o que estamos acostumbrados, non? Máis Iago pola esquerda e Bamba pola dereita. Vimos cousas novedosas, pero realmente o plantexamento, bueno, onde se ten que decidir, que tanto na túa área como na contraria, o Español foi superior para min, foi superior. Si é certo que hubo 15 minutos, ou nin 15, 10 minutos para min moi bons do Celta, xa con pouco co pescado vendido cando se provocou o penalti, un gol que pode chegar de Mingueza, outro de Aspas, outro centro de Mingueza que non chega a Borja, ademais, que son para meter dous ou tres goles en situacións normais, pero bueno, eso xa nos queda un pouco lonxe. Eu quero quedarme co principio, non sei que variante desvístedes e tamén como valorades a maneira de encarar o partido de Claudio Giráldez, que novamente se está Mario atascando un pouquiño cando non xoga en casa. Bueno, eu empezaría máis que nada por analizar un pouco a alineación que saca, o sea, quero dicir, por exemplo, aposta por Javi Rodríguez, que creo que en salida de balón e todo, pois a verdade é que moi ben, aparte de que moi bo. de que fixo un traballo extraordinario no último partido e hoxe era máis que merecido outra titularidade e penso que era lógico que xogase el. Starfelt e Alonso, pois como a sempre. Despois o tema, pois saca no medio a Ilaix Moriba, que me parece unha ferramenta e para min probablemente me pareceu o mellor do partido, ou polo menos na miña opinión. E saca a Ilaix Moriba porque é un rapaz, pois, que ten moita chegada, que se adianta bastante e que creo que iba a ser importante polo tema de que si o Español se encerraba atrás, era un xogador que se incorporaba moi ben e que aí entre liñas podía facer moito daño e sacar algún tiro, sacar algunha xogada, algún último pase, algunha cousa, pois que podía facer moito daño. Eso entendino. Despois saca a Damián, que é un xogador con moito criterio, que xoga ben, que iso. O sea, en plan, ata aquí todo ben. Mingueza e Hugo Álvarez, o sea, dous xogadores para ter o balón. O sea, ata aquí todo ben. Despois, arriba, foi a parte que non me gustou. O sea, Iago xa é Iago. E creo que é lógico que xogue. Pero, por exemplo, que xogue hoxe Douvikas. Eu entendo que Claudio é Eu non un entendo. entrenador que lle gusta dar continuidade a un xogador, pois, que ven de marcar, que está ben últimamente, todo iso. Pero creo que hoxe era precisamente sabendo que se iban a encerrar, probablemente fose un partido para Borja clarísimamente. Para min, e co que aporta Borja e co que pode, pois, bueno, ser tanto oportunista como moverse, como, bueno, Borja suele aportar moitas cousas, ademais co xogo aéreo, pois, en fin, creo que Lamentable. Bueno, hoxe Douvikas non estivo tampouco moi ben e despois Bamba, que para min foi do peor. E aparte de que creo que Bamba está acusando moito o tema de non ter esa confianza e abusa de moitas cousas como pases atrás, lentitude a hora de xogar arriba, está moi lento a hora de tomar decisións erróneas, que precisamente é unha das súas virtudes e non entendo que lle pasa este ano. E bueno, pois basicamente despois o sea, basicamente non, a parte de arriba non funcionou nada, ou polo menos para min é o que acusou sobre todo bastante o Celta. E nos colle por sorpresa isto, que hoxe Bamba, Douvikas foran cambiados no 45 ou por aí. É que, a ver, eu entendo que Claudio igual predecía outra cousa, equivocouse e corrixeu os seus erros. O sea, axustou cousas e deu entrada a outros dous xogadores, pois para agitar o partido e para volver a, bueno, para tomar as riendas. Bueno, estamos de acordo, a ver que nos di a xente do chat tamén, en que Douvikas xoga mellor cuando lle aparecen balóns vamos a decir con máis espacios. A carreira, sin ter que sin moita floritura, cerca do área, chegar e metela. E Borja, podemos decir que é un xogador máis para pelexar, para defensas máis cerradas e demais. Bueno, depende, porque tamén ao mellor unha salida de balón sabes que te van a presionar moitísimo e, a pesar de ter as costas descubertas o equipo rival, necesitas sacar o balón por arriba e que Borja. Tanto a mova de cabeza a un lado que lla pases e creo que o fixo moi ben, que fora contra o Madrid, creo que foi, xa non me acordo, xa non me acordo. Pero que fixera moito ese traballo, quero dicir, é que depende de cada situación de partido, porque non é solo que xoguen encerrados atrás ou que xoguen adiante ou que seña. Pero bueno, eu creo que costoulle moito, o sea, en plan, ata que entraron un pouco en acción outros xogadores, pois o Celta non se notou, o sea, arriba costoulle un mundo, porque estábamos sin cero profundidade, Claudio intercambiaron posicións, imagínome que para abrir espacios poñer a Iago a perna natural, que se poidan ir cada un, en plan Bamba máis pegado á dereita e de feito poñíase bastante pegado á banda, pois en moitas ocasións simplemente pois para intentar abrir, estirar un pouco esa defensa que vamos, que entre a defensa e os centrocampistas que tiñan ali acumulados, pois era casi imposible entrar. Algún apunte que facer do plantexamento, Alex, que, bueno, pues, volvemos a, eu creo, a estar de acordo que non funcionou, non sei por qué, cual sería a peza que habería que cambiar. Xa non vamos falar de cambiar demasiado de debuxo porque é difícil pensar que Claudio poda cambiar a súa idea de xogar ou meter máis xogadores arriba ou cambiar un extremo por un media punta ou non. Bueno, co que hai, co previsible ou co máis ou menos esperable, non sei que che pareceu esta maneira tamén de caer Iago e Bamba a diferentes lados, o perfil incluso de Mingueza, que chegou a xogar un poquiño máis por dentro, Javi Rodríguez de novo incluso chegando á área contraria. Bueno, algún matiz que quera recuperar ou que polo menos non che convencera ou que consideraras novedoso? A ver, jugador por jugador, la verdad que cuando vi el 11 me gustó bastante. Yo el 11 que tenía yo en mi mente para este partido coincidía totalmente, salvo Douvikas por Borja y Sotelo por Damián. Luego sí que estuve un poquito sorprendido de lo que vi, porque al principio vi a Bamba, estaba de carrilero, Mingueza por el centro, Aspas por la izquierda, y no sé muy bien debido a qué, eso Claudio tendría su cosa en la cabeza. Y bueno, luego, hablando de jugadores, no funcionó la primera parte, hablando de jugadores, me parecieron bien los cambios al descanso, son justo los que hubiese hecho, porque Douvikas, yo creo que tenemos que empezar a hablar de él, pero Douvikas no estaba, por Borja, y lo de Hugo Álvarez, que para mí no fue su primera parte para nada tampoco. Soy muy de Hugo Álvarez, pero no está, y tampoco me gustó excesivamente su partido contra el Barcelona, aunque marcase el gol. Y me pareció bien el cambio, meter a Bamba de carrilero, aunque Bamba tampoco lo estaba haciendo nada bien en la primera parte, y meter a Williot. De las cosas positivas del partido, otra vez Ilaix, muy bien, y la frescura que le dio Williot al equipo, muy bien también. Y bueno, y luego yo sí que en el planteamiento, yendo 2-0 abajo, a mí una crítica que le tengo que hacer a Claudio, que yo creo que todavía no le he hecho ninguna, porque a pesar de todo lo he defendido, incluso los partidos malos, y a priori de salida hubiese salido igual que él, pero si vas 2-0 abajo, no tienes que morir con tu esquema, no tienes. O sea, yo creo que era el momento de dotar al equipo de más verticalidad, arriesgar un poquito más, quitar esos tres centrales, tener dos laterales profundos, meter arriba a Alfon y a Pablo Durán, que Pablo Durán, yo no entiendo con la pretemporada que ha hecho, las cosas que le puede dar al equipo, sobre todo en partidos en los que se necesita, o sea, en los que faltan cosas arriba. Y yo no entiendo que esté teniendo tan pocos minutos. Yo creo que merece bastantes más minutos y yo creo que el partido de ayer era ideal para sacarlo sus 20-25 minutos. Pero bueno, a Claudio de planteamiento lo vi bien hasta el minuto 60, ya con el 2-0 yo creo que tenía que haber arriesgado mucho más y no morir con tu idea. Luego lo de Manquillo por la izquierda tampoco lo entendí mucho. Y bueno, punto y aparte, fue un partido que no salió nada. Tú antes has hecho la pregunta de a qué se debía, que por qué ha sido así. Yo creo que ha sido un cúmulo de todo. Sinceramente, salvo tres o cuatro jugadores, yo creo que es un cúmulo de Claudio y la plantilla y todo. O sea, no le salió, no era el día de nadie. Y bueno, a mí me empieza a asustar mucho el hacer muy buenos partidos, porque es que cuando hacemos muy buenos partidos, el siguiente siempre es una cagada, por así decirlo, después del partidazo en Villarreal, donde muchos halagaban el juego del Celta, que tengo que soltar una frase aquí, pero es que es la verdad. Yo creo que el halago al Celta lo debilita. Y el halago debilita, y después del partido hacia el Villarreal todo el mundo hablaba de lo bien que lo hacía el Celta. Vamos a Pamplona y hacemos el ridículo. Después de los partidos con el Madrid, el Atlético y el Barcelona, qué bien juega el Celta, vamos a Cornellá y hacemos el ridículo. Yo creo que no nos tenemos que creer malos cuando perdemos, pero no tan buenos cuando ganamos o cuando hacemos buenos partidos, y hay que tomarse con la misma intensidad todos los partidos, porque el de ayer el Español es un equipo para, con todos los respetos al Español, pero es un equipo para ganarle, porque es de lo más flojo de la categoría. Y si quieres tener una temporada tranquila, hay unos que miran al descenso, otros a una temporada tranquila, otros que por la confianza que tenemos sobre todo en Claudio, yo miro más arriba, yo miro por luchar, no por clasificar, pero luchar la innombrable, lo que nadie se atreve a decir, pero es que si no, si te dejas estos puntos por el camino es imposible. Está dicindo por aquí o señor Matías, creo que algo que nos podemos agarrar, lóxicamente, que non é todo tan negativo. Si me pongo a pensar, creo que con los puntos tontos que dejó el Celta en el camino, si fuera un equipo un pouco máis serio, estaríamos en zona de Europa League. Solo hai que falar do Atlético de Madrid, do Madrid, e do Villarreal, por exemplo, que comentaba ahora Alex, pero, bueno, en As Palmas, por exemplo, creo que non merecimos gañar, ou non que non merecéramos gañar, sino que era posible haber perdido. O Pucela igual na casa, incluso como era que el Valladolid pudo che meter algún apreto, o partido do Girona, non sei se tamén o empate foi o máis xusto. Diferentes situacións, lóxicamente, acordámonos máis dos que non ganamos que dos que ganamos sin merecer, pero sí é certo que, bueno, o Celta, pese a todo, eu creo que sigue merecendo máis do que ten, ou sigue xogando para máis do que ao final os réditos acaba conseguindo. Creo que non foi este caso, o sea, eu non me atrevería a decir que o Celta mereceu gañar este partido en Cornellá, no. Non sei se mereceu empatar por ese arreón final ou non, non sei, eu atreveríame a decir que tampouco, e ao final, bueno, cando perdonas estas cousas, pois o lóxico é que non te vai a caer. Cando mereces moito e moitas veces acabas tendo sustos ao final, cuanto máis se non o mereces contra este tipo de equipos. Bueno, para min o Celta xogou con moito balón, pero xogouse o que quería o entrenador do Español. A partir de aí, nomes, bueno, eu creo que a defensa non debería salir excesivamente sinalada. Para min hai outros xogadores que podemos mirar nos goles, pois sí, pero tamén o Español tuvo algunha oportunidade na que Guaita tuvo que parar seriamente. Podemos falar, si queredes, da non falta de Ilaix Moriba, pero para min acaba sendo o mellor xogador de partido unha vez máis. E creo que esas son cousas que, por exemplo, estamos condenados con este sistema que tanto nos gusta ou que tanto esperamos que nos dé rédito a que xogadores como Ilaix Moriba pois nunca poidan ser un motivo de gañar un partido. Porque para min o centro do campo do Celta, como cada día é un experimento distinto, non teño aínda moi claro cuáles son os seus roles, porque ao final, se os carrileros non defenden, os centrocampistas un está para repartir e outro para chegar á área contraria. E tes tres por aí que un dos tres incluso tamén remata prácticamente na área pequena do lado contrario, non sei, eu teño un cacao de verdad, de roles, de tú xogas pola esquerda ou pola dereita, tú xogas a esta altura, tú tes máis recorrido en vertical, tú en horizontal, non sei. Polo menos estamos vendo bastantes xogadores que xa se van afianzando, caso dos tres centrales, caso de Jonathan Bamba incluso, Ilaix Moriba e demais, pero hai outros que a min, pois eso, Damián Rodríguez, creo que foi un partido correcto, pero tamén discreto de Damián. Pero que un xogador xogue 7 minutos en cuatro partidos e despois xogue titular, pois tamén se me fai raro. É que non acabo de pillar a Claudio, de verdad. Non sei estas probaturas por onde poden sair. Si é que se adecuou ao rival, pero é que se me está dicindo que é en función do rival, o de onte non o entendo, por exemplo. O tema de Douvikas, de onde sai Douvikas? Tan mal está Williot para que Bamba leve xogados ás súas espaldas tantísimos minutos? Non hai ninguén que, non sei, un Iago que diga: "Oye, mister, é que isto non está funcionando". Hai cousas que eu non sei onde por o pero. A min paréceme unha defensa espectacular, un centro do campo que non suele ser moi protagonista, pero que nome por nome ten xogadores alternativas de moito nivel, e arriba pois están Iago e Borja, que a mí me parecen dous superclase, de moito nivel máis que o nivel medio do Celta. Entonces, é que non sei onde identificaríades o problema para que este Celta, lonxe da casa, repito moitas veces, cos mesmos xogadores que na casa dan un recital, non este competindo, porque a realidade é que non está competindo. Si nos miramos os números e os partidos, pois eso, Pamplona, eu sumo este tamén, o do Español, pese a que estuvemos con 2-1 preto de meter o 2-2. E, por suposto, Leganés, entre outros. Non sei onde diagnosticades vos: "Oye, esto está fallando, a Claudio se lle está atragantando isto", os rivales que se encerran, os rivales que lle quitan o balón, os erros defensivos deste xogador, a cabezonería con este outro, non sei por onde tirades. Bueno, pois. Perdón. Dale, dale, Alex. Dale, dale. No, yo voy a ser breve. Yo creo que ya he respondido a esta pregunta. Es que los ridículos han coincidido de cuando hemos hecho partidos muy buenos. Entonces yo creo que eso es lo que falla. Que nos halaguen demasiado nos viene muy mal. Porque es que en los tres partidos ha habido el mismo patrón. Y yo en los tres partidos, indiferentemente de cómo hayan venido los goles o lo que sea, lo que pongo en común de Pamplona, Leganés y Cornellá es que hubo muy poca intensidad. Tuvimos el balón sobre todo en Leganés y en Cornellá, en Pamplona algo menos, pero en ninguno de los tres partidos vi ese Celta que quería ganar el partido. Bueno, eu obviamente sí que hai que achacarlle algo á intensidade porque por exemplo, os últimos minutos da segunda parte viuse outro Celta, digamos así. Viuse os xogadores pois como máis eléctricos. Pero tamén hai que achacar a que pois precisamente o que comentaba ao principio, isto de que se nos atragantan esos equipos que se meten con defensas atrás, que acumulan xente que nin siquiera o mellor defenden realmente ben, pero que acumulan tanta xente aí que moitas veces non sabes que facer co balón ou tes que ter moita paciencia. E creo que é no que está pecando realmente o Celta de non saber manexar esa paciencia de cando tes que atacar un espacio con claridade e cando tes que ter o balón e dominalo porque non tes un espacio. Quero dicir, o movimento de balón e todo iso. Parece que chega un momento no que os xogadores como que se desquician ou que algo así e cometen erros. O gol do Gili Corner, que quero dicir, a mí non me importa que se, é dicir, non son unha persoa que pensa que sacar un córner en corto ou que sacar un córner dunha maneira diferente sexa algo malo, senón todo o contrario, a estrategia é algo moi importante no fútbol, pero claro, hai que ejecutala, sobre todo cando son córners e faltas a favor nas que tú subes defensas e subes certa xente arriba, tes que estar moi, moi concentrado e moi seguro porque unha contra pode significar un gol a pesar de que o Español non fixo nada. O sea, o Español no descanso penso que non sei se tirou unha ou dúas veces, pouco máis, e convertiu, o sea, o tema é que deixarnos ter o balón, tiñamos casi un 70% de posesión, creo. Pero o problema está aí, en que chega un momento que o Celta é plano de cara arriba, falta profundidade, os xogadores non teñen paciencia para decir, pois pum pum movo o balón rápido dunha maneira rápida e eficiente e cando ves o espacio, pois ter esa mordente. Creo que iso non é solo tamén de actitude, sino tamén de características de xogadores, porque eu, por exemplo, acuso que temos xogadores que non teñen moito desborde en un contra un. O sea, pode estar Iago ten, Alfon ten, Hugo Álvarez ten, pero a partir de aí xa me costa ver a tíos que regateen ben. Bueno, Mingueza tamén ten esa habilidade, pero quero dicir que na parte de arriba, pues Douvikas precisamente non é un regateador. Bamba, coa seguridade que ten, onte estivo especialmente mal, pois non está nin regateando, os pases sempre para atrás, cousas así, esa maneira de mover o balón tan, non sei, con desidia ou como queiras chamarlle, pois para min é o que está sendo o problema grave cando chegan este tipo de equipos. Bueno, non sei. Creo que nos vamos quedar ca dúbida, realmente. Porque que además o Celta, hombre, creo que podemos atopar moitas diferenzas entre Leganés, Español e Osasuna, por exemplo. E o resultado foi máis ou menos similar. Eu puxen aquí nunha enquisa ahora mismo no chat que a xente xa pode votar: ¿Quién tiene maior responsabilidad en la derrota? Portería y defensa, centro del campo, ataque o entrenador. Son Ollo, as miñas opcións. Cuando aparece ahora mismo en materia, atención, porque claro, para despexar estas dúbidas, amigas e amigos, necesitamos unha voz experimentada, unha voz conocedora do panorama fútbol e tamén para agradecer, non? Porque estamos metendo aquí paus ao plantexamento de Giraldez e ven que veña alguén aquí inda con resaca do Thanksgiving Day, pois igual ainda lle queda algún thanks para agradecer ao señor Giraldez tanto que xa non sei nin o que digo, que barbaridade. Antón García Fernández, boas noites, que tal? Como estamos? Boas noites, Pablo e todos os demais. Unha aperta dende Jackson, Tennessee, sí, pois, home, Thanksgiving moi ben, porque no Thanksgiving un come ben, bebe ben tamén, que iso tamén é importante, e prepárase para o desastre, porque iso é o que foi o partido do sábado. Teño poucas grazas que dar, probablemente pois haberá algún MVP, o que falaremos deses, pois podemos darlle as grazas, pero dende logo o Celta fora da casa é difícil de ver, eh? É casi como unha película de Ed Wood, non? Prefiro ver unha película de Ed Wood que ver un partido do Celta fora da casa esta tempada, pero que claro, 4 puntos de 21, 4 puntos de 21, un deses partidos gañado con nove xogadores no terreo de xogo, case unha milagre impresionante. E despois 18 goles non marcados, o gallá, concedidos, que iso supón case como dos goles e medio por partido, non? Os números ás veces enganan, pero neste caso creo que non, non? Entón, a min non me gustou o plantexamento, pero sobre todo non me gustou a sensación, unha vez máis, de que o Celta fora da casa semella outro equipo diferente. E eu realmente tratando de buscar a lógica, tratando de buscar unha explicación, pois non atopo. Entón, teño que apelar prácticamente, pois non a metafísica, pero sí un pouco ao terreo psicolóxico, non? Porque penso que iso tamén ten algo que ver, porque non é normal que un equipo como o Celta, que ten bos xogadores, porque evidentemente vemos na casa que xoga bos partidos, mesmo cando perde, contra o Madrid, contra o Atlético de Madrid, etc. Pero fora da casa está a dar verdadeiro noxo, realmente. Eu o de onte non o podo, o de onte, bueno, non foi onte, sí, foi, sí, é que xa non sei. O de onte foi realmente, para min, noxento. Un partido no que toca, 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 e o tocamento de pelota, que tamén supón tocamento de pelotas para os afeccionados, pois se non ten profundidade, penso que ten pouco sentido, non? A min había quen me dicía que o Celta pois propuxo máis. Eu non sei o que propuxo realmente. Apagar a tele. Eu vin pouca proposición. Mais despois, cando si estaba a perder 2-0, pois a ver se a milagre ocorría de novo, non? Pero bueno, penso que o Celta propuxo pouco, que o Celta fora da casa é un equipo aletargado, é un equipo que realmente xoga dun xeito moito menos interesante e, bueno, os resultados van acorde con iso. Non sei se, claro, non puiden escoitar. O que dicíades ata agora, porque estaba nunha reunión de fans do jazz que facemos o primeiro domingo de cada mes. Entón non sei o que pensades, pero eu o que penso é que o Celta fora da casa xa non é que teña que mellorar, é que penso que ten que cambiar que case que totalmente de plantexamento. Remato esta primeira intervención dicindo un nome, Fran Beltrán. Moito hater de Fran Beltrán, pero sen Fran Beltrán o Celta, tanto na casa como especialmente fora, non carbura. Eu dinlle moitos paus a Fran Beltrán no último ano e medio, pero creo que algún gol dos que meteu o Español con Fran Beltrán non o metía. Non sei se eso despois acabaría sendo igual de resultante. Claro, despois a hora de mirar para arriba, pois cambia o conto. Pensei que iba a decir, Antón, que tienes unha reunión dun club de fans de Antón García Fernández, o cual sería perfectamente. No, eso non é posible. Se hai un club de fans de Antón García Fernández, esa xente ten que ir ao Rebullón directamente. Non hai razón ningunha para que haxa club de fans de alguén como a min. No. Club de fans de Giraldez, eu sigo estando no club de fans de Giraldez, pero con matices, sobre todo no Celta xogando fora da casa. Penso que ese é o grande debe do adestrador do Celta e agardo que co paso do tempo pois vaya mellorando, pero polo de agora, xa digo, 4 puntos de 21, creo que alguén escribiu un artigo dicindo que o Celta de Benítez era mellor de visitante co Celta de Giraldez. Bueno, dame a Giraldez e non a ese Benítez, si a outros Benítez, pero non a ese Benítez, pero está claro que de visitante o Celta vai ter que mellorar moitísimo se queremos pois estar tranquilos nun ano no que eu sigo a pensar que estaremos. Sí. Bueno, pois no que lle pedimos ao chat que levante a man todos os fans de Antón García Fernández que aquí neste chat para por lo menos ir contabilizando. Estábamos falando, Antón, precisamente diso, non? De que cual podría ser o diagnóstico que podíamos facer dun Celta ferido cada vez que sae da casa. Eu lía por aí estas últimas horas, que o Celta ten que olvidarse deste partido cuanto antes, deste tropiezo, e pensar xa na seguinte xornada contra o Mallorca, que eu creo que xa chegamos a un punto que o Celta non ten que olvidarse destas pájaras, sino que o diagnóstico é que isto está sendo habitual e que xa deixa de ser noticia que o Celta, non sei se faga o ridículo, pero desde logo deixe moito que desear para o equipo que ten e para o rival que ten en fronte, equiparando incluso as dinámicas de ambos equipos nas últimas xornadas. Entón, pois bueno, falaba do tema psicolóxico, a min cústame creer que xogar diante da tua afición ou xogar diante de outra xente, tamén con moita representación do Celta, neste caso, sexa tan sumamente diferencial como para pasar de 100 a 10, como está sendo o tema do Celta. Xa digo, eu, lógicamente ten que influir, pero hasta que punto podemos atribuirlle o tema de que non estás xogando diante da túa xente ou as dimensións do campo, que en primeira división isto xa prácticamente está todo equiparado? Non sei, é que paréceme que eso é un 10% do problema. Xogar en Balaídos ou xogar diante de María Santísima en Arabia, si lle quitas o tema do viaxe. Eu creo que vai por outra parte, vai pola intensidade ca que saen outros equipos. O Celta xa se enfrentou a un Atlético que necesitaba unha boa racha, un Madrid que non se pode descolgar da Liga, un Leganés que ten que sair do descenso, un Español que leva cuatro derrotas consecutivas e o seu entrenador xa está prácticamente fora. É que claro, eu non sei se o Celta esta tranquilidade que está vendo estalle perxudicando no feito de que todo o mundo sai con moita máis intensidade que o Celta cando son partidos así. Déxame dicir só unha cousa máis e despois calo xa. Non pode ser, dende o meu punto de vista, non pode ser que o Celta estea a xogar contra un equipo que precisa os puntos, evidentemente. O xeito no que o adestrador do Español celebrou os goles prácticamente semellaba que tiña gañado polo menos a Copa, non? Pero claro, os puntos eran moi importantes para eles. Pero o que non pode ser é que cando ti xogas contra un equipo que evidentemente está por debaixo e que está en problemas, non? Por puntos, por clasificación, etcétera, etcétera, e ese equipo entrega o balón directamente en dos primeiros minutos, tes que ser quen de propoñer máis. Eso é o que eu non entendín. O que eu vin foi un toqueteo de balón constante, pero con moi pouca profundidade. Entón, que é certo que non deixan espazos, etcétera, etcétera, pero o Celta tivo o balón dende o principio do primeiro tempo. E o que propuxo, pois foi moi pouco, non? Entón, sí, a intensidade, as ideas de xogo, foron menores. Entón, para min, o Español xogou mellor porque soubo xugar o partido que necesitaba e marcou tres goles e conseguiu os tres puntos, que era o obxectivo. Pero o Celta co balón non propuxo nada na primeira metade. Mario, decías algo Bueno, antes que. Sí. Eu creo que hai parte de razón, que creo que sí que hai que ter máis intensidade, obviamente. Creo que onte faltou intensidade, pero non é algo que levo toda a vida escoitando de cojones, garra, huevos. Que non é o mismo, que non é o mismo. Que se poñen moito como nese aspecto ou tal. Eu creo que é un problema máis de control de partido a hora de atacar de saber atacar, quer decir, de saber cando atacar unha defensa no partido, porque sempre coincide que son esos equipos que se encerran atrás. E que nós, fora da casa, saímos a Villarreal, que se compiteu, se fixo un bo partido, que pase que, oye, é o Villarreal, o sea, así de claro. É un equipo que saca suplentes que no noso equipo podían ser tranquilamente titulares. Hai que ser realistas. Contra o Osasuna, el Sadar, bueno, a verdade é que é un sitio difícil. Foi un moi mal partido do Celta, pero é complicado, é un sitio onde o Osasuna síntese ben, síntese, é un gran equipo porque estivo bueno, foi recientemente á UEFA, ten un equipo bastante consistente desde atrás e todo ben. Despois salimos a Bilbao. Joder, ganar o Atleti na súa casa, máis que jodido. Despois fomos a Las Palmas e ganamos alá, o sea, en plan, a verdade é que eso sí que foi casi milagroso por tal e como se produxo todo, pero ganouse. E despois fomos a Leganés, que probablemente é dos equipos máis defensivos, xa o demostrou o ano pasado en segunda división, que acumula moita xente atrás, que é moi tácticamente moi ordenado, é o que máis fai Borja para que o seu equipo gane. O siguiente foi o Betis, na casa do Betis, que é un señor equipo, que tamén é un equipo, pois, para UEFA ou que seña. A verdade, hai que decir que se empatou, que se sacou un punto ali, por moito que nos guste ou non, é punto a sacar. E ahora contra o Español, que sí, é un equipo que se encerra todo, pero aquí sí que xa poño máis o pero de que é un equipo que está en descenso e que lle temos que ganar. O sea, quer dicir, Leganés e Español para min son os partidos que me doi perder ou polo menos non puntuar. Pero tamén hai que pensar que si evaluamos todo o que levamos, precisamente esos equipos máis incómodos son os que nos tocaron xa agora e probablemente eu creo que o Celta vai ter unha mellor de puntos fora da casa a partir de agora. Ou eso espero, vamos, pero eu creo que debería de ser o máis lógico. Pero por que foi De todas maneiras, ten unha razón. De onde chega o punto de inflexión con este partido do Español? Que viches positivo que digas: "Vale, correxindo isto", ou xa se viron cousas que se? Basicamente eu creo que, a ver, a Claudio non se lle ve un pelo de tonto, nin de outra maneira, porque é calvo, Tampouco. pero digo, pero de tonto non se lle ve. Entonces, eu creo que algo se debeu de aprender de todas estas cousas e tamén que as saídas que vamos a ter, pois eu creo que van a ser un pouco máis asequibles porque non son equipos que se acaben de encerrar atrás. Quizáis ao mellor pois o Alavés pode ser un partido porque é un equipo que bueno, que é correoso, que é moita segunda xogada e é dese tipo de equipos que lle pode dar ao Celta pois un pouco de bueno, De que sexa un partido incómodo, pero que se pode ganar perfectamente, xa non é un equipo que se encerre exclusivamente atrás. Entón, o resto do calendario e aprendendo, pois eu creo que sí, que se van sacar máis. ¿Algún apunte, Alex, de todo esto? Sí, creo que por tercera vez desde que empecé los directos aquí, pues no estoy del todo de acuerdo con Mario. Bueno. Por tercera vez. Y no, yo no creo que sea un problema de que se nos Aproveita, encierren así, oiche, Alex, aproveita ahora a chamarme fillo de puta, que é unha das ilusións de Pablo, xa sabes, de que alguén nos insultemos. Aproveita. No, y no veo que se nos hayan encerrado así atrás, salvo Leganés un poquito y tal. No creo que ese sea el problema, porque hemos estado en Balaídos contra Getafe, contra Valladolid, contra Alavés, que son equipos que aquí fueron más descarados en meterse atrás y se sacaron esos partidos. Yo sigo diciendo, yo estoy convencido porque lo he analizado mucho y yo creo que es que cuando llevamos una buena racha de buen juego, ni siquiera de resultados, el equipo no tiene la cabeza suficiente para seguir en esa línea y yo creo que se relaja. Yo creo que tienen que trabajar mucho en eso. Porque Pero, ya te pero digo, por que en fora da Balaídos- casa máis que na casa? É o que eu non comprendo tan ben, porque tamén podría ocorrer na casa, non? E non ocorre tanto. Sí, pero no sé, en casa yo creo que es diferente, pues eso, porque puede parecer una tontería, pero lo dicen ellos mismos. El himno, la gente empujando y tal, pues igual ahí no hay chance a que se relajen. Y aún así ha habido tramos, yo me acuerdo los dos primeros partidos contra Alavés y Valencia que tuvimos buena pájara. Lo que pasa que luego pues llevamos al equipo un poquito en volandas y el equipo reaccionó y tal. Pero ahí también tuvimos esas pájaras y no sé, es que yo no veo el análisis de Mario, pues otros años sí, porque yo siempre lo he dicho y lo dije hace nada, que a nosotros nos favorece mucho más que salgan a jugarnos, a quitarnos el balón, que salgan a por nosotros sin miedo antes de equipos que se encierran, porque esos son partidos siempre de 0-1, 1-0, o sea, de que vas a llegar siete veces y a la primera te la clavan. Pero yo no creo que sea el análisis de estos partidos, porque incluso el Espanyol no lo vi tan descarado como otros partidos de que no quisiese el balón. Estaba esperando a que hiciese algo el Celta, pero teníamos el balón y no hacíamos nada. Y ellos aprovechaban muy bien las contras, pero no creo que fuese la idea predeterminada de encerrarse atrás como cabrones, por así decirlo, y esperar a pillar alguna. Y tampoco ocurrió en Osasuna, en el Leganés sí que ocurrió, pero bueno, pero no sé. A ver, Yo pero no creo que sea ese el principal problema y yo creo que hay que trabajar más en que cuando se encadena dos o tres partidos muy buenos y la gente te halague y qué buenos somos y así, que no nos lo creamos tanto y que el siguiente partido hay que salir igual. En lo que sí que estoy de acuerdo con Mario es que los partidos ahora de fuera de casa, yo, salvo el de, a mí el que más miedo me da, incluso que el del Alavés, porque el Alavés igual tenemos un mal recuerdo de ellos de otros años, pero yo he visto los partidos en Mendizorroza del Alavés y en casa no sale a encerrarse con nadie. Yo al partido que más miedo le tengo, que más difícil voy a ver de ganar, va a ser contra el Rayo en Vallecas. Cuidado Valencia, para aquel entonces. Bueno, pero o Rayo en Vallecas o que é un equipo moi intenso cunha afición así moi aguerrida e moi todo, pero non é un equipo que se encerre. Entonces eu creo que Ya, pero es quer dicir, eu non lle teño tanto medo a ese, quizáis máis o do Alavés, porque non é que se encerre atrás, pero é un equipo super incómodo, que pelea todas as segundas xogadas, que está sempre super intenso, e que é un equipo que sempre está nivel intensidade 10. Entón, sí, quizás o que máis me preocupe, pero quero dicir, por exemplo, contra o Sevilla eu creo que podemos ter opcións, contra o Valencia creo que podemos ter opcións. Hai moitos equipos que vamos a ir a súa casa e que creo que vamos a ter moitas opcións. Eu o que non teño tan claro, Mario, esa idea de punto de inflexión que dis, porque, claro, dous partidos, e non te vou insultar tampouco, non haberá esa salsa de que quere Pablo. No, pero penso que un partido, por exemplo, o Leganés, chegas a ese partido pensando: "Bueno, pois mal será que a lo menos un puntiño non saquemos", pero non que non saquemos un puntiño, que foron tres goles, e despois o mesmo no partido fronte ao Español, seis goles neses dous partidos. A min o partido contra o Español non me gustou prácticamente nada dende o principio. A primeira metade foi para min horrible, despois da segunda metade pois non houbo realmente reacción ata que non estaba o Celta dous goles por debaixo, pero mesmo se o Celta tivese espertado, empatado o partido, había un intre, uns 5 minutos nos que semellaba que o Celta aí arriba tratando de empatar despois do penalti, que por certo foi un penalti tontísimo pero clarísimo. Pero moi ben sacado tamén, eh? Sí, moi ben sacado, efectivamente, e moi ben tirado por Iago Aspas. Boh. Eu cando colleu o balón dixe: "A ver se vai fallar outra vez", pero tirou do xeito que o meu profesor de filosofía no Instituto Rosais 2 dicía que había que tirar os penaltis, que é rasos e cara ao pau, porque o balón vai afastándose da luva do porteiro, non? Pero non escondeu nada, eh? Non escondeu nada, verdad? O tipo sabíase que iba a tirar No, no, ese lado desde que empezou a correr. Pero este profesor decía: "Porque vosotros pensáis que hay que tirar arriba a la escuadra y ahí es donde hay que meterlo. No, os equivocáis totalmente", porque falaba así o tío. "Hay que tirar al palo y raso". E efectivamente, pois Noto iso é o que fixo certo rencor, co profesor de. No, era o mellor profesor, un dos mellores profesores dos Rosais 2, Francisco Castaño, por profesor de filosofía, dos mellores que eu tiven pois nesa época da escola secundaria, no? Pero o que quería dicir con isto é que mesmo se o Celta tivese empatado o partido, eu tería a mesma sensación de un equipo pois que non propón e que fora da casa ten problemas enormes, mesmo se despois sacase ese puntiño que estaría moi ben. Pero bueno, iso é o que vexo, e por iso, Mario, non vexo donde está ese punto de inflexión ou por qué isto vai ocorrer. Eu enténdote, pero é que eu tamén, pois quero dicir, por exemplo, o Leganés é un equipo que vi moito porque me producía bueno, moito gusanillo ver a Sebastián Haller aquí na Liga Española, que é un dianteirazo de outro nivel, que veu aquí e todo iso, e non rascou bola. E tú dices: "Pero como pode ser que un dianteiro dese nivel non esteña a marcar goles, non leve goles con iso?" Pois moi fácil. Se ves o partido do Leganés, daste conta de que é un dianteiro que non é para xogar no Leganés en la puta vida. O sea, un dianteiro alto de fijar centrales, de rematar na área, pero que non corre o espacio ben, non é rápido, non tal. O sea, quero dicir, é un dianteiro, pois, por exemplo, que se estivese aquí precisamente no Celta, con tal e como xogamos Alegre e tal, el rematando de cabeza todo, pois sería un xogador que levaría moitísimo máis goles, por poñer un exemplo, ou noutros equipos que xogaren moito máis a centro lateral e que chegasen máis e lle puxeran máis balóns. Pero é que o Leganés é que crea moi poucas ocasións e casi todas as crea a contra, por abaixo, con Juan Cruz, que é un crack, todo moi rápido. Despois, eu penso que tamén era moi previsible, ou polo menos ao meu juicio, de que o Español, Manolo xogándose a cabeza, tal e como estaba a xogar o Español, que tampouco ten demasiado tal. Eu penso que era moi previsible que se iban a encerrar e que iban a xogar a amarrar puntos, a intentar sair a contra, sabendo que o Celta lles iba a dominar o balón. Que quero dicir, se o Español lle discute o balón ao Celta nese partido, salen goleados o Español, porque tedes que ver algún partido español porque é. Entonces, quero dicir, hai cousas que eu penso que son previsibles e que, bueno, pois hai que telas en conta. Despois, por eso digo que creo que hai un calendario que nos vai vir e que vai estar máis asequible do que está, pero hai que contar sempre cos rivais, non se pode contar un con que decir: "No, es que temos que xogar tal". Si, home, claro, ven o Barça e dominas ao Barça. Resulta que o Barça, o City, os equipos que teñen mellores xogadores do mundo nin siquiera dominan todo o partido a outro equipo como para que o vaya a facer o Celta. Entonces, quero decir, obvio que hai que contar cos rivais e por iso digo que creo que vamos, que a partir de agora vai ir a cousa para arriba, polo menos fora. A ver se na casa tamén conseguimos seguir rendindo así, porque estamos rendindo moitísimo na casa. Sí, a Pero verdade por que iso sí. digo que hai que plantexar os partidos dependendo do rival. Eu vexo que iso, a lo menos fora da casa, non está a funcionar moi ben. Pero bueno, agardo que teñas razón con iso e bueno, estarei feliz de que así sexa nos vindeiros encontros, a ver. Eu non teño a verdade absoluta ni moito menos. Eu No, digo, intento buscarlle unha lóxica e digo, o gallá é o que quero. Obviamente equivócome como a calquera e vos tedes outra opinión diferente. Bueno, está claro que Home, son cousas que ten a vida, que uns opinan dunha maneira e ven unha cousa dunha maneira e outros. Non hai máis. No, pero o que me gusta, Mario, do que dice que tire, a lo menos o que vexo claramente de que te coñezo por estas tertulias, é que non é resultadista, porque iso é moi importante. Penso que ás veces os seareiros son resultadistas demais, non? Se o Celta empatase ou tivese gañado o partido en extremis, dirían: "Que partidazo". Pois non, pode ser un mal partido e sacar puntos e gañalo, non? E tamén pode ser un bo partido e perdelo, como no caso do Madrid ou no caso do Atlético de Madrid. Penso que hai que ir máis aló do resultado e por iso en xeral estou de acordo contigo. Hai un tema en este partido, non sei si, bueno, cando deixedes de tirar vos besos de un a outro, porque aquí eu quero insultos e ao final o único que estamos Denoto certos celos aí nos teu comentario. O único, en vez de rifas. Queres mandamos che piropos, se queres mandamos che cousiñas, non te poñas celoso. O único que noto é certo baño e masaje entre os tertulianos, en vez de chamarse improperios. Bueno, que cada un xa sabedes que. Pero por que, quer dicir, despois vas coller o vídeo de YouTube e zoom, vas tocarte mirando como nos insultamos ou algo? Tes No, pero que, hombre, vendo que aquí somos máis giraldistas que o Papa, que somos non sei que, que o Celta volve a perder fora da casa, que non, joder, ganamos a nada fora, pois eu que sei, que algún se encenda, dígame. Pero digo, non sei, quero dicir, igual o salseo mola e a rosa, o chiringuito, todo isto mola. A min personalmente no. O sea, por eso creo que está guai ter opinións diferentes, respetándose e dando unha visión cada un, pois como opine e todo, respetándose totalmente, que quere dicir, cada un lle busca a súa lógica, os seus argumentos, e son totalmente respetables os argumentos dun e outro, non hai máis. Non. E además estou seguro, Pablo, de que co Chat GPT ti podes facilmente crear un vídeo no que Mario me insulta, eu tamén, e aparece por aí Florentino Pérez, e Giraldez, Antón, o Papa de Roma. Sabes que nos falta aquí, Antón, nesta tertulia? Moncho Catalina. Eu Bueno, creo, pois non hai máis que convidalo. Creo que se dinca tecla. Creo que se O que dinca pasa é que tecla. domingo a estas horas non sei como lle irá. No, ou vives nun país no que sexan 6 horas menos ou pouco hai que facer, pouco hai que facer, porque aquí Alex cuando tal igual se nos queda dormido, Mario chega un momento que é parecido e demais. En fin, que o que quería decir é que realmente os goles son evitables. Eu penso que podemos falar dunha é que non de mala sorte, sino que non foi un asedio a contras do Español, sino que, hombre, un rebote dun córner, clávacha onde cha clava. Si a manda fora, si Likes pega unha patada ou agarra máis forte a camiseta no primeiro tanto, eleva unha amarilla. Eu que sei, pouco máis. E si Iago enchufa que ten, e Mingueza tamén, e chega Borja, e Douvikas fai algo en todo o partido, pois igual sendo resultadistas estaban falando de outra cousa e a partir de aí sí que poderíamos falar dun punto de inflexión. Agora estou me dando conta tamén de que acabas de dicir o de Ilaix, o do primeiro gol, tamén hai que pensar que eu penso que o Celta é un equipo falto de oficio. Moitísimo. Moitísimo, moitísimo. Polo tema de Bueno, que Pero son vimos todos rapaces. Detalles de Hugo Álvarez, vimos detalles en partidos pois de Ilaix, de tal, de simplemente cousas básicas pois de eso, de oficio, que evitarían ou derrotas ou empates ou todo. Quero dicir, e para min tamén é quizáis outro debe que lle poño, pero claro, é que aí eu penso que podemos achacar tamén a madurez dos xogadores, porque hai moitos xogadores de 21 anos aí. E o propio Iago, o propio Iago falaba de que hai que ser un poquito máis perros no partido. E eu non achaco solo a pegar unha patada nun momento dado, sino tamén cando hai que sacar a pelota, deixarte de facerlle un pase a 3 metros a Damián e pegar un patadón para arriba e que Douvikas traballe un pouco, traballe un pouco. Pero bueno, eso non sei xa si ten máis de plantexamento. Pablo, o primeiro gol é claramente un experimento que saiu mal, e saiu moi mal, non? Porque é unha xogada que non vemos normalmente. Eu non lembro unha xogada así dun saque de curruncho do Celta, non? Pero o que pasa é que, claro, despois Ilaix realmente tratou de parar a xogada, pero hai que poñerle uns cantos vídeos da NFL máis para que o tipo realmente faga un tackle realmente ben feito cos brazos e non deixe que o contrario se achegue a área. Pero tamén hai que decir que o remate foi moi bo. Moi bo. O remate foi moi bo porque foi dende fora da área, moi totalmente inapelable e tal, pero claro, se tivese feito esa falta, cartón amarelo, bueno, pois o partido seguiría 0-0. Pero ben feita, eh? Porque eu non sei se ten algún tipo de medo tamén a pegar unha patada maldada e que te bote a vermella directamente. Non sei por que non agarra forte da camiseta, porque parece que fai e non fai, fai e non fai, como que vai con medo. Non sei a que se debe. Tamén foi un xogador que xa foi expulsado esta tempada, está afianzando e demais. Non o sei, non o sei. Malia todo, a min o que máis me gustou, sin dúbida, sin dúbida. Sí, E lle pega desde lonxe. Como lle pega este chaval? É un pouco Sotelo con forza. E temos esa falta de xogadores que se atrevan a tirar, porque parece que sempre queremos entrar co balón hasta a cociña e non pode ser, o sea, hai moitas ocasións que eu creo que hai unha que ten Bamba na esquerda que me acordo perfectamente que acaba buscando un interior, que quere dicir que non era mala opción o pase interior que fixo, que non estivo mal, pero é que tiña, digo eu, é que se a teño eu aí ao borde da área, é que teño claro que a pego ao pau largo, pero vamos, o sea, é que Ou intentas, decir, ou intentas. Ah, no, eu pego. Pega. Outra cousa non tería, pero pegar ainda lle pegaba. Bueno. Ai. Bueno. O tema que Peloteros. Que eu digo que os de atrás os goles son un pouco evitables, o que non é evitable que o Celta xerara un gol e empezara a xerar algo de perigo no minuto 75. E aquí, Alex, creo que temos que falar de Jonathan Bamba. Que me dis de Jonathan Bamba? Partido muy, muy flojo. Pero flojo, ¿en qué sentido? Partidos, pues, al principio yo lo vi perdido, que si carrilero, que si enganche, que si yo lo vi perdido. Y luego hay partidos que lo he achacado a la confianza, pero yo lo vi que no quería demasiado el balón, que cuando lo tenía buscaba asegurar demasiado, no, no lo vi suelto. Al igual que vi dos partidos buenos que vosotros no visteis del todo, yo estos dos últimos partidos de Bamba no los defiendo porque no tienen defensa. Y en lo que has dicho tú de lo del 11, no sé qué me huele y no suelo andar muy desencaminado en los cambios y en las cosas de Giraldez, que ya he acertado alguna de ellas, y a mí me parece que va a salir más pronto que tarde del 11. Yo el próximo partido no lo espero en el 11. Eu tampouco esperaría, pero bueno, visto, xa non sei que lle pasa a Williot nun gemelo para que non xogue todo Williot. También es que hay que verlo, que es que nosotros lo vemos desde fuera, pero ya lo dijo Claudio en rueda de prensa, que igual nosotros vemos un partido malo y para él es bueno, es que tampoco sabemos lo que le pide. É que lle pide non facer nada, en este caso, igual lle pide, ah, oye, tú ponte aí e non fagas nada. No, oye, pero a ver, ya empezaba Bamba, fillo da puta. Vamos. Por Ahí fin. está, ahí está. Por O torreo. fin. Bravo. O torreo. Pero realmente Bravo. esto estivo, Pablo, mellor forzado que o penalti, eh? Porque, claramente, que lle pide? Que se poña aí e non faga nada. Un penalti clarísimo, claro. No, eu creo que hai entrenadores que lle piden certas cousas a xogadores como en plan, pois non quero que subas de aquí ou tal. E hai partidos que pasan bastante discretos, pero que para o entrenador é dicir, chapó. Non é o caso de Bamba. Pero Bamba non se lle pode pedir un pouco máis de colmillo, de último pase, de todo, de todo. De No, atreverse, foi un partido desastroso. de moverse, inda que sexa. É que vexo a Bamba sempre tan cómodo de decir, pasar a Bamba é apoiarse nun xogador e esperar a que lle chegue a outro pa mellorar un pouco esa posesión, porque é que senón non va, ou vai decidir mal, ou vai perder, ou vai facer unha bicicleta e a vai tirar para atrás. É que non me espero nada, absolutamente nada, ningún destello de nada. E igual chega un día en que hai un regate que se vai para fora e vai pa liña de fondo que lle sai ben e a pon e Borja Iglesias mete empujando e aplaudiremos ya a Jonathan Bamba. Pero é que leva un ano e medio que este tío, falábamos antes do salario, o segundo xogador mellor pagado do Celta. É, para min, a peza que máis exemplifica o que a nada absoluta. Está aí, pódelle pasar a pelota e como moito xa devolve de volta. Pero non espero moito máis de Jonathan Bamba. En unha posición na que Iago Aspas non pode asumir absolutamente todo, por esquerda, por dereita, só cambian de banda, o meten por dentro, baixa a altura propia de Damián Rodríguez a recibir a pelota. Mingueza tense que meter tamén un pouco a esos carriles. Que non haxa un xogador cun Pelín de forza por aí, un pouco de colmillo, un pouco de saber pararse, esperar a un desmarque e meter o pase, amagar pa un lado e irse pa outro. É que hasta lle vexo máis veneno a Hugo Álvarez, que ten 2 anos, que é un poliño, que a Jonathan Bamba, que o tipo o segundo mellor pagado do Celta ten que ser un xogador moi, moi, moi diferencial. Eu non sei cuántos xogadores houbo na historia reciente do Celta. Se miramos unha década atrás, empezamos a falar dos Nolito, dos Orellana, dos Maxi Gómez, dos Boufal incluso. Que salarios tiñan eses xogadores comparados con Jonathan Bamba? Vos pensades que Orellana en algún momento, non o sei, eh? Orellana cobrou o que está cobrando Jonathan Bamba hoxe no Celta? En algún momento. No, hombre, Co que foi aparte, Orellana. aparte de que fueron años atrás, no, no cobraría eso, pero yo siento desviar un poquito el foco, que ya te digo yo que en estos dos partidos no defiendo nada de lo de Bamba, pero a mí me parece que empieza a haber un caso muy similar al de ellos. Si queremos hablar de dinero, también hay que recordar que Bamba vino gratis. Bamba nos está costando 4 millones al año. Los 4 millones de la prima Bueno, de fichaje, más los 4 gratis. Millones que te cuesta. Por eso te digo, los 4 millones de la prima de fichaje De prima, claro, 4. Pois xa son 4, xa son 4. Más los 4 millones que te cuestan al año. Hubo un jugador que a mí me está preocupando mucho, que fueron ya 12 de salida, más lo que está cobrando, que no creo, no es de los que más cobra, pero tampoco de los que menos. Entonces a esos 12 millones hay que apuntarle el salario. Y ese es, aunque sea muy de él, ese está Tasos Douvikas. Y a mí me empieza a preocupar mucho lo de este chico, mucho. Vamos con Bamba antes que con Douvikas, que é o seguinte punto a tratar. Mario, algo que nos ilumine do señor Jonathan Bamba, que de verdad paréceme un chaval completamente adorable. Un tipo que sonríe, un tipo que estudia aí as clases de español e que parece que está na academia. Non sei, de verdad. Non é un tipo que me xere apatía como pode ser el Remor, que di: "Este tío se está rindo de nós". Pero é que non sei a quen enganou Jonathan Bamba Mira, pa cobrar o diñeiro que ganou, de verdad. Eu, o sea, en plan, claro, sigo, gústame seguir algún deporte máis, sigo a NBA moito. Hai moitos intervalos nos que hai xogadores que pasan unha mala racha, que non meten un tiro, que tal. Eu creo que o de Jonathan Bamba estou casi seguro de que a maioría é psicolóxico. Estou seguro que é falta de confianza, porque cando notas a alguén que confía nel, o sea, quere o balón, quere ser protagonista, quere ir, quere facer, o sea, quere que lle chegue o balón e quere tal. E estamos vendo un Bamba que non quere. Non quere, non quere, non quere. E bueno, o primeiro, pois non sei, que Borja lle recomende o seu psicólogo ou psicóloga, porque penso que fixo un bo traballo con Borja, porque pasou situacións bastante complicadas e todo iso, pero quero dicir, a psicoloxía xa sei que traballa o Celta con algún ou tal, pero a mellor quero dicir, o tema dos psicólogos, eu polo menos en temas de saúde mental, pois tiven que atopar, neste caso foi unha psicóloga que me axudou e que de verdad me fixo a min, pois, ver as cousas de outra maneira, reaccionar de outra maneira, porque claro, non todos, pois, uns traballan dunha maneira, outros de outra, e uns dan coa tecla, outros non. Entonces, pois creo que ten falta, supoño que diso, para recuperar a confianza, e outro que debería de facer como fai moitos xogadores, que facer unha recopilación das súas xogadas, das súas mellores versións, para de vez en cando poñelo aí na televisión e dicir: "Eu, é que eu son ese. Eu son ese que está aí na televisión. Eu son ese que marcou ese golazo, que fixo ese pase, que fixo tal". Quero dicir, eu penso que ten que, vamos, que traballar a confianza sí ou sí. A mí gustaríame dicir rapidamente que no caso de Bamba eu non vou ser como o meu amigo Joaquín Ocumbias, defendelo aí contra Bambismo, marea, bambismo, Dios mío. O que sí quero dicir sobre Bamba é que vin moitas críticas a Bamba en redes sociais neste partido, seméllame un pouco injusto porque realmente personalizar e centrar en Bamba tanto as críticas neste partido en particular, cando realmente o Celta fixo un partido coral desastroso, pois parece un pouco injusto, non? Pero sí, o que dicides de Bamba está claro, estou de acordo, e vémolo en moitos partidos, hai xa pois unha tendencia, non?, que é evidente no caso de Bamba. Pero neste partido en particular, Penso que, bueno, o equipo en xeral, a min é difícil, moi difícil para min atopar un xogador para destacar neste partido. Bamba non é, pero penso que un pouco injusto. E despois, se queredes falar de diñeiro, pois claro, chegaremos á final da tempada e haberá que falar deses 34 millóns, de que hai que vender, etcétera, etcétera. Entón, os problemas económicos que un non sabe moi ben ao non ser economista de onde veñen, pois finalmente teñen un impacto negativo no proxecto deportivo. Iso é así, o diñeiro pode gastarse ben ou pode gastarse non tan ben. Iso é o que quería engadir tamén, non? Que non ten que ver con Bamba neste caso. A min, Antón, o que me parece soberanamente injusto é que estemos aquí 42 persoas ás 12 da noite e que haxa 11 likes. 11 likes a mí me parece un pouco unha tomadura de pelo, incluso. Non? Bueno, un deles é meu, eh? Un deles, un deles é de Antón. O sea, quedámonos con 10 likes do público en xeral. Sin ningún tipo de, non sei, de influencia mediática como pode ser Antón co seu club de fans que ten detrás. Entón, que non bueno, existe, que non existe. Que home, que lle des o like, que vos suscribades, que si vos suscribides estades en público, saídes aí que arriba tamén, aplaudimos todos e nos pomos ledos, e que tamén votedes na enquisa que hai en YouTube, no chat, tendes aí quién tiene mayor responsabilidad en la derrota, de momento empate con ataque e entrenador. E eu concordo con ese empate, de momento. A ver en que queda a cousa. De momento 22 votos. Hombre, eu creo que a xente pode entrar no chat a votar que lle parece que ten maior responsabilidade nesta derrota: portería, defensa, centro do campo, ataque ou entrenador. E de paso, home, darlle aí un me gusta e suscribirse, que non está mal. E xa si se fai membro, bueno, pois imagínate a festa que montamos. En fin, que Joe Bamba, moito ánimo, non sei que esperar de ti, de verdad, son moitos, moitos meses, pero por outra parte, eu entendo que algo nos estamos perdendo, porque máis alá de querer revalorizar a un xogador que hai que vender para facer caixa, para Giraldez non se toca Bamba. Algo hai aí. No sé, si no, también estaría jugando Tadeo Allende y no está jugando. Claudio no se va a tirar piedras a su tejado. Yo digo, yo estos dos partidos muy malos, pero es que yo a Bamba yo he visto ciertos brotes verdes desde hace tres partidos. Yo el partido del Madrid lo vi muy bien, muy bien. De hecho, el gol no lo meteríamos si no es por su recuperación de balón, por ejemplo. Entonces, Claudio no se va a tirar. Claudio no está casado con Bamba ni creo que, o sea, que nada, no tiene explicación ninguna. Si me dices que es un chaval del filial al que él ha subido, algún niño que tiene desde juveniles que insiste con él, ahí podría haber un mínimo atisbo de duda, aunque tampoco creo, porque en el fútbol, lo mismo que somos un equipo, cada uno es egoísta. Y Yago prefiere marcar él antes que otro, Borja lo mismo, y Claudio quiere ganar partidos. Y si Claudio va a ganar partidos con Moriba en vez de con Damián, que es de los suyos, pues va a poner a Moriba, y ya se está viendo. Entonces, lo de Bamba, pues algo verá Claudio, igual ha visto los brotes verdes que he visto yo, al igual que no los he visto en estos dos últimos partidos, y por eso que creo que va a salir del 11, pero tampoco es porque eso ya se lo he oído a mucha gente, que es para venderlo para no sé qué, pero no tiene sentido, porque si no Tadeo Allende por lo menos asomaría por alguna convocatoria y no asoma. Estaba lendo por aquí, ademais de todo isto, Alex nos comentaba en Twitch o señor Simply Martins: "Pensades que tanta rotación pode ser unha estrategia a longo prazo? Tal vez a finais de tempada agradezamos ver a todo o equipo fresco e ao mesmo tempo enchufado". Eu creo que hoxe está perxudicando máis do que lle está aportando o Celta. Sobre todo no Pero medio. Tamén hai menos rotación. Tamén hai menos rotación, Pablo, do que o comezo Sí, pero bueno, da tempada, non? Entón hai xogadores que están tamén a gañarse o posto ou a Pero non é tanto solo perpetuarse aí. por o propio xogador, sino por o que ten ao lado. Que, bueno, pois é moi difícil igual unha parella con tantas especificaciones como son unha parella de centrocampistas neste Celta, pois que non é que un día sexas indiscutible. Despois pases cuatro partidos a non xogar nada e despois vas a titular. E que cada vez que miras pun lado tes un compañeiro distinto que ten as súas cousas, que seguramente Claudio lle pida cousas distintas, polo tanto tú tamén tes outros roles, e creo que eso tamén para xogadores xóvenes non sei hasta que punto pode ser algo positivo. Lóxicamente, pois si é certo que non hai non sei, un Solari que sepas que o seu rol, pois, son 12 minutos en algún partido que lle quera sacar algún tipo de rédito. Eso pode ter a máis xogadores enchufados, pero para min hoxe eu preferiría ter 11, 12, 13 e ir sacando chavales do filial, que un día xogue Alfon e outro día xogue Pablo Durán a partir do minuto 75, pero que de inicio máis ou menos teñas o teu. Non sei, bueno, en fin. Dice Sales. A ver, me gustaría comentar algo en esto. Yo creo que estamos cayendo un poquito en la fama de Claudio, porque yo lo sigo en los últimos 3 años y con mucha diferencia, este es el año que menos rota. O sea, yo creo que ya tenemos en la cabeza un poquito la rotación, pero es que tenemos el equipo, hay siete titularísimos que diríamos de carrerilla. Yo creo que estamos rotando en el medio y poco más. A veces rotan Manquillo y Javi Rodríguez, pero Starfelt y Marcos Alonso son intocables, Mingueza es intocable, Hugo Álvarez se puede catalogar como intocable, a pesar de que haya dos partidos o tres partidos que no haya jugado, Aspas es intocable y Borja Udibicas, porque Bamba, guste más o guste menos, también está siendo intocable. Y si te pones a mirar gente del banquillo, ¿cuántas titularidades ha tenido Alfon, Pablo Durán, Carreira, no sé, Carlos Domínguez, que ha desaparecido, Jailson, Ristich? O sea, yo creo que estamos rotando bastante poco con lo que yo esperaba que íbamos a rotar. Pero, Alex, eu penso que iso ten que ver un pouco tamén coa idea de adaptación de Claudio á nova categoría, non? Porque supoño que en Primeira Federación é máis lóxico que un equipo filial estea a facer máis rotacións, pois, dun xeito máis masivo e despois na Primeira División, pois evidentemente, aunque poda comezar con esas rotacións no comezo da liga, pois pouco a pouco vai haber xogadores que se afiancen aí, non? Entón, eu estou de acordo contigo, penso que as rotacións son cada vez menos e as meirandes rotacións están a ocorrer, curiosamente, no medio do campo. Estaba a falar outro día con meu pai sobre isto e estábamos de acordo os dous en que realmente na defensa, pois cada vez menos rotacións. Arriba, bueno, pois ás veces, pero no centro do campo é onde máis se concentran, non?, esas rotacións. Bueno, pois Douvikas, non? Que lle pasa a Douvikas? Eu, de verdad, vin a camiseta, xa o repetín varias veces. Vin a foto co número 9 e o tío cunha botella de auga en Balaídos e dixen: "Este chaval vai meter 15 goles este ano". Chegou Borja Iglesias e dixen: "Bueno, igual Borja vai ser o dianteiro titular, pero cun gran Douvikas suplente, como foi con Jorgen Strand Larsen". Estáme gustando menos que Larsen no seu momento, que penso que xa é decir bastante. Porque non creo que aporte demasiado cando non ten a pelota, faille falta moito dos compañeiros pa ter perigo, pa xerar perigo. E ademais de todo eso, non está marcando. Entonces, non sei por qué. Creo que é unha moi boa alternativa ao xogo que nos pode dar Borja. Creo que son dous dianteiros que incluso, chegado o momento, poderían xogar xuntos nunha doble punta, pero que non lle están saindo as cousas. Non sei por onde tirades vos o tema de Douvikas, si vos preocupa, como decía antes Alex, si isto ten algún tipo de remiendo, se é un tema mental, se é un tema de comunicación. Non sei, Alex, si queres empezar, si te pillamos ben ca conexión, que estabas antes falando de Tasos, un diagnóstico para o grego. No, pues voy a empezar diciendo que me va a costar dinero, porque yo aposté con un amigo de que este año iba a pasar de 20 goles y como no meta 5 ahora en Copa, lo veo mal. Entonces, pues sí, me preocupa. Yo estoy empezando a ver un caso muy parecido a Bamba. Yo creo que es la confianza. Y también que en ocasiones yo lo veo un poquito frío. Yo creo que Muy frío. pues igual venía. Tan frío que se nos ha quedado congelado el señor Alex. Tú imagínate. Ay, a ver si recuperamos ahí xa ese Aí vía. volta, aí volta. A ver, a ver. Hola. Se me ve. Sí, Ahora. La conexión. Ahí está perfecto. Ahora perfecto. Continúa. ¿Dónde me- Que un pouco Perdona, frío, un pouco frío. Que vías a Douvikas un pouco frío. Sí, pues eso, que le venía bien un poquito igual la sangre caliente que tenía Larsen de involucrarse en el partido, en la afición, aunque no le llegasen muchos balones, que intentaba ir a buscarlos. A Douvikas es que lo veo que no está, o sea, lo veo mentalmente fuera de los partidos, tiene unas cualidades muy buenas, es el futbolista con más gol del equipo de cara a puerta, pero no te puedes limitar solo a que te llegue dentro del área y meterla. Yo creo que el año pasado vi un Douvikas algo más distinto, que se intentaba buscar las suyas, que de vez en cuando caía a banda, que no sé, no lo veo del todo involucrado y yo creo que es más una cosa mental como le puede pasar a Bamba que otra cosa. Porque no sé, el tema del idioma, claro, A estas podría tener alturas. Sentido. O sea, que el año pasado hablaba mejor español, no lo creo. El año pasado, a pesar de los pocos minutos que tenía, se le veía, o sea, se le veía otra cosa. No sé qué le pasa. También olvidamos igual que los futbolistas son personas, igual tiene algún problema personal por ahí fuera, no lo sé, pero yo lo achacaría a lo mental, porque no veo ese Douvikas. Pero si lo viese intentarlo, meterse y que no le salen, le acabarán entrando. Pero a mí me preocupa por eso, porque es que lo veo, por así decirlo, al margen de todo. De que si le llegan, pues la enchufa y bien, pero veo 10 jugadores y Douvikas. Pero que incluso na maneira de celebrar os goles, eu recordo especialmente nun momento totalmente distinto da tempada, o 3-1 que marca contra o Real Valladolid, unha apatía, non sei, como si non estuvera cómodo, non sei o que lle pasa, si parece que está como enfadado. Entonces, a min doime especialmente que falte esa sociedad con Iago Aspas que había o ano pasado, que creo que de aí podían salir moitos goles. Yo espero equivocarme porque no hablaría muy bien de su profesionalidad, pero puede que sea que al ver que se va Larsen, dijo: "Este es mi año, este tal", y al ver que Borja le comió la tostada tan pronto, no lo sé. Puede ser por eso, porque yo esas cosas también la vi. El partido del Valladolid, a mí también me sorprendió que no celebrase así, que tampoco ha sido nunca muy efusivo, pero parecía como una reivindicación antes que una alegría del gol. Entonces yo espero que no sea eso, porque al final estás en primera división. Yo vi quejas en Twitter de que: "Buah, ahora Claudio va a meter a su amigo Borja y Douvikas no". A ver, estamos en primera división y el puesto te lo tienes que ganar. Si hay una sola persona que no se lo tendría que ganar ya, entre comillas, es Iago Aspas, pero yo si no está bien lo sentaría también, porque lo primero es el equipo. Entonces, ¿qué me estás diciendo de que Borja, por ser gallego, por pedirlo Claudio, le va a quitar, lo va a poner por decreto antes que a Douvikas? No, el puesto hay que ganárselo. Y Douvikas, si creía que pues que con la marcha de Larsen iba a tener el puesto asegurado y que tal, pues no, hay que ganárselo, esté Larsen, esté Borja o suban del filial a Jordi Escobar. Tú tienes que hacer lo máximo. Bo dianteiro, eh? Sí, me gusta bastante, sí. Y la oportunidad la ha tenido, porque está claro, empezó a enchufar goles y se le han dado oportunidades, que ahora está siendo titular y las está desaprovechando. Y es otro que no me extrañaría nada que el próximo partido estaría en el banquillo, porque se ha ganado el banquillo. Máis opinión sobre o señor Tasos? Bueno, eu creo que Tasos é un dianteiro de racha, sobre todo, de Como todo, non? Quero dicir, pero é máis significativo. Eu creo que Tasos incluso para que fose o goleador que chegou a ser en Holanda é desos dianteiros que ao mellor ten que xogar todos os partidos casi por decreto e sentirse importante e todo iso. E creo que eso igual lle está pasando un pouco de factura, porque é como que mentras ten a motivación de "vou sair aí marcar un gol para ser titular" e tal, todo moi ben, pero despois, cando xa ve que igual, pois, non acaba de ser titular ou non lle acaban de dar tal, pois parece que estalle costando máis. Non sei. É unha opinión así un pouco, pero quero dicir que tampouco lle encontro demasiadas cousas ao pobre de Tasos. Tamén digo que en plan, por exemplo, este partido non era precisamente un partido que lle beneficiase polo tipo de rival. Claro. E por exemplo, contra o Sevilla, por poñer un exemplo, creo que sí que é un dianteiro que pode aportar moitísimo. Que vai a seguir na titularidade? Pois non o sei, pero por exemplo este partido eu se houvese metido a Borja contra o Sevilla, pois probablemente houvese metido a Tasos. E creo que o tema de que un xogador este en racha, pois sí, pero no, porque quero dicir, hai momentos nos que dices é que este partido, polo ben do equipo, necesito máis a ese tipo de dianteiro para o xogo ou para tal, e o dianteiro que está en racha, pois daslle moitos minutos na segunda parte, non de sacalo no 70 ni tal, sino igual xa o sacas no 60 e listo. En plan, creo que Tasos é máis que nada, pois iso, tema de tamén un pouco psicológico, é que parece que non, pero ao final de sentirte importante todo iso, mira Iago, vimos un Iago que con Benítez alonxado da portería, que si casi o enterraban, que si casi tal, e chegou Giraldez e parece outro Iago. Por qué? Pois porque ten xa esa confianza do míster, porque se sinte outra vez importante de todo e se sinte que é o que vai tirar do carro. Esas cousas, pois hai certos xogadores que obviamente afecta moito. Eu collo que é unha mestura das dúas cousas, o psicolóxico e as cualidades do dianteiro, non? Porque a min paréceme que Douvikas é un deses dianteiros que aproveitan o traballo dos demais, non? El non vai ser o dianteiro que arrastre os defensas, que abra espazos, etc., etc., senón que será o que estará aí para aproveitar as ocasións que os outros lle poidan crear e proporcionar, non? Entón, claro, penso que as dúas cousas están unidas, non? Porque se non está a marcar, se non está a ter protagonismo, pois iso tamén psicolóxicamente vai afectarlle, non? Pero penso que agardar de Douvikas algo máis do que ser un killer, un destes dianteiros que aproveitan ocasións e que marcan goles, que aí é onde entra o que di Mario da racha, non? Porque se a racha non chega, pois evidentemente psicolóxicamente tamén vai ser un problema. Eu agardaba, como a vos, máis de Douvikas nesta tempada, pero non que cambiase o seu xeito de xogar, senón que no fose ese dianteiro que aproveitase esas ocasións creadas polos compañeros, e bueno, polo de agora non está a ocorrer, non? Exacto, eu creo que é un pouco eso o que pedimos e o que vemos, que non lle pedimos que pelexe cos centrais, que presione o primeiro como que máis e máis, pero que as que ten, que se saiba mover e que as enchufe, por lo menos que as enchufe. E esa cousa que dicías antes, Pablo, da conexión con Iago Aspas, eu tampouco vin tanta conexión con Iago Aspas. Houbo algúns partidos nos que sí ocorreu, pero ás veces penso que vemos que se marcan un gol ou dous goles cunha conexión entre dous xogadores, xa semella que os xogadores están en perfecta conexión. Penso que tampouco é así. Home, a min parecía un xogador moito máis capaz de aproveitar o tramo diferencial de Aspas dentro do área ou Iso sí, máis ou menos cerca do área que non, o sea, os movementos, os desmarques, incluso, non sei, pareceme máis que, por exemplo, Larsen podería arrastrar para buscar un oco para que aparezca Williot, en cambio Douvikas é o que ve o pase que Iago pode dibuixar para aproveitalo. Un pouco por aí. Tamén un tipo de dianteiro que a ninguén lle sorprendería que de repente marque un gol no próximo partido e empece a marcar goles ata o fin da temporada. Quero dicir que é un dianteiro que podes esperar calquer cousa. O sea, Bueno, en fin, que Dios dirá que hai que empezar a enchufar. Si a cousa sigue igual, pero metemos algún goliño máis, pois cambia o estado do equipo, por suposto cambia o estado do anímico de xogadores individualmente, porque lóxicamente están moi lastrados psicolóxicamente pola cantidad de paus que damos nos MVPs e nos pufos. Que é o que temos que encarar neste momento para despedir esta tertulia con dous xogadores a destacar para ben do Celta e dous xogadores a destacar para mal, no que vades pensando, pechamos a enquisa, 27 votos, en este caso, empate técnico, atención, entre quen ten maior responsabilidade na derrota, empate técnico entre Centro do campo e entrenador. Atención, eh? Ese centro do campo sorprendeume. 29% centro do campo, entrenador, 25 ataque e 14 portería e defensa. Bueno, falou o pobo. E agora que falen os nosos contertulios e tamén o pobo, por favor, sobre os MVPs e os pufos, que neste caso, pois bueno, polo Telegram, xa sabedes que temos un Telegram que rapidamente compartirei polo chat. Algún comentou por aquí que os pufos, se non me equivoco, era DD, aí que está, DD. Vai ser difícil escoller os pufos desta xornada, moitos candidatos, Pablo. Penso que estou de acordo, penso que estou de acordo. Sí. Bueno, algún valiente ou que? Pero que empezamos, polos pufos ou polos MVPs? Polos MVPs, veña, polos MVPs. Vamos co, Os vamos. MVPs, para min o mellor foi Ilaix Moriba e o segundo mellor que máis me gustou foi Marcos Alonso. Manda. Moi ben, eu dubidaba entre Marcos Alonso e Ilaix Moriba, pero penso que sí. E Ilaix Moriba gustoume, e por non decir Marcos Alonso, por non repetir exactamente os mesmos de Mario, a pesar dos tres goles encaixados, Guaita, porque fixo algunha parada importante, un paradón, Estivo ben, estivo. Coa luva aí, un disparo cara a escuadra, realmente moi ben, no? Que podería mesmo ter marcado o Español un gol antes, non? Entón eu sinalaría a Moriba, que xa leva un par de partidos a xogar ben, de feito no Bar Celeste no anterior encontro saiu como o mellor xogador cos 5 puntos e bueno, neste partido penso que continúa a estar en bo momento, aunque claro, nun partido que realmente pois no que non se pode destacar a moitísima xente. Entón, Moriba e Guaita. Alex. Obviamente Ilaix, creo que es bastante unánime. Y yo me quedo con la frescura que aportó Billiot una vez salió. Que por lo menos que Billiot hizo algo diferente a los demás. Pois eu, por ser un pouquiño máis original, para min MVP, por suposto, Moriba, absoluto, pero non o vou destacar, vou destacar outros dous que son Iago e Javi Rodríguez. Gustaronme. Iago pelexón, eh? Iago intentou, no? Moitas alturas, Iago. Ui, ui, a ver a cara de Alex non está moi por a labor. A ver, discusión. Cuidado porque Alex Cuidado porque ahora quentouse e empeza a insultar aquí. No. Vai facer honra a ese nome que está aí, que di Ataca 23. Sí, vai atacar. No, hombre, no, mira que, pues eso, que después del escudo va él, pero joder, hay que tenerlos muy gordos para poner a Iago, ¿eh? Joder, a min de verdad, o sea, no momento, é que non destaquei a Mingueza tamén un pouco por vergonza, pero un pouco de fútbol, un pouco de fútbol. Chega un momento que hai que facer a diferencia no máis mínimo, oye, si ten que axudar a baixar, sacar a pelota, propor, metela co exterior, por un centro, pa min constantemente é moi difícil non destacar a Iago, inda que lóxicamente todos teñamos un listón moito máis superior para Iago que para o resto do equipo. Pero cando ves que falta tanta maldad e aparece un Iago Aspas por aí, eu voume quedar con Iago. E pídoche, por favor, Alex, que non xures máis en contra do señor Iago Aspas porque todo pode vir de volta. E non quero porme insultar. Porque Está a poñer a trampa outra vez para outro insulto. Eu vexo a Pablo aquí preparado para que haxa outro insulto. A ver, Mario e Antón, vos poríades a Iago máis cerca do Pufo que do MVP? Non máis cerca do Pufo, pero dende logo non foi un dos seus mellores partidos. Eu poría a Iago no medio, máis ou menos aí na terra de ninguén. Bueno, entonces salvámonos do insulto por agora. Non foi tan grave. Paréceme ben, paréceme ben. Pufos, que... Ah, por certo, MVP Moriba e Alfon, di por aquí DD. Cuidado, Alfon, eh. Bueno. Está facendo, a ver, parece que non, pero está facendo un bo traballo desde o banquillo, saindo. Home, desde logo moito máis que Bamba. Moito máis, moito máis. Moi revulsivo, quizáis a veces demasiado como que ansioso por marcar ou por demostrar Ansioso que está matando. por facer carreira en primeira división, eu creo. Claro. Pois sabe que a oportunidade está aí e ten que aproveitar, pero bueno, de todas maneiras eu creo que é un rapaz que en certos momentos nos pode aproveitar moito, nos pode aportar moito polo tema de que ten un gran un contra un, e non temos moitos xogadores desas características. Para min hoxe o titular é Williot e o revulsivo é Alfon nesa parcela. Pero bueno, o señor Giraldez ten outros planes. Pufos, eu diría o equipo enteiro. Dede, Pufos, Bamba e Mingueza. Bueno, eu que casi o poño de Iago Pufo, canto cobra ese? Dice por aquí Guachas tamén. Moriba tiña que agarrar ao que marcou o primeiro gol, polo tanto, xa para min non pode ser o MVP, dice Jasqueta Project. Home, pa min sí, agarrouno, pero cagouse un pouco. Agarrouno, pero cagouse un pouco. A ver si a porra que fixemos aquí outro día do xogador aquel que salira do vestiario máis tarde porque tuvo problemas intestinales, fora outra vez o señor Ilai Moriba, que cagouse neste caso, pero no campo antes de empezar a Pablo, o teu podcast é un podcast de mierda. Aí está, aí está. Vale. Outra vez. Aí seguimos. Non me está gustando isto, eh. Isto era entre vos, non sempre co mismo, pero bueno. Vale. Paréceme ben. Máis xogadas da NFL nos partidos, nas sesións de vídeo para Moriba, para que saiba facer aí Os placajes. Unha placaxe ben feita. Bueno, os pufos. Que pasa cos pufos? Os pufos, Bamba e Dubicas. Ese teño claro máis que nada porque non o sea, estiveron mal en riba, notouse cando se fixeron os cambios de que o Celta mellorou moitísimo, polo tanto creo que é acertado. Sí, bueno, Bamba e Dubicas penso que son os claros, os máis evidentes, non? Así que eu poría calquera dos dous. Pero vou engadir a Claudio Giraldez, pero non por este partido en particular, senón pola tendencia de que non me gustan os plantexamentos dos partidos fora da casa e que vexo en varios partidos, pode ser que neste non sexa exactamente, porque sí que fixo algúns cambios que estiveron ben, pero semella que non ten plan B nos partidos de fora da casa. Entón, pois, é unha tendencia que vexo en Claudio e como no seu debe, dende o meu punto de vista, segue a estar o plantexamento dos partidos fora, pois vou poñer a Claudio Giraldez neste caso un pouco como un toque de atención, pero bueno, todavía pois na camioneta. No giralcóptero. No helicóptero, no giralcóptero de Giraldez. Pero poría a Claudio Giraldez tamén pola tendencia dos partidos fora da casa que están a ser pois difíciles de ver realmente para os seareiros. Alex? Dale tú, Pablo, tú primero. Home, eu Eso sona a bomba, o sea, Si eso sona a que ten unha bomba guardada aí. Si non No, porque fose yo me lo estoy pensando, lo estoy pensando. Si tirase de ser un pouco original, quedaríame con Mario e con Alex polos ataques vertidos ao presentador deste programa durante toda a noite. Pero como non quero ser original nos pufos, voume quedar con Bamba e con... Ai, ahora foiseme, que barbaridade. O grego, o grego. O grego, con Bamba e con Dubicas. E Huguito, Huguito, un dedo no cu, eh. Huguito, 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 Huguito. Opino igual, eh. Igual a sorte que tuveche que xogache solo 45 minutos. Huguito non te... Sabes que pasa? Que a min Hugo paréceme un xogador de momento moi fillo do contexto. Xogando o mesmo contra un rival ou contra outro pode salir moi ben parado ou moi mal parado. Cuando hai que apretar un pouquiño máis atrás e ter un pouco máis de mala hostia, de Mira, momento ainda lle cuesta. Sabes que pasa? Que Hugo é ese tipo de xogador que, por exemplo, agora leva unha racha mala de partidos porque Anterior tampouco estivo ben, xa leva uns partidos que parece que non acaba de pillar esa regularidade que, por exemplo, tivo o ano pasado ou ao principio desta temporada, que estaba facendo bons partidos, pero é un xogador que realmente, se o tes no campo, é dos que opta a cambiar un partido, seña con un pase, seña con un gol ou seña co que seña. Eu recordarei sempre o ano pasado o gol contra o Sevilla ou cousas así. Houbo partidos que non estaba sendo especialmente diferencial e de repente apareceu e saca. Eu penso que Hugo co paso dos anos vai pillar regularidade, confianza e todo e que vamos a ver unha versión moito mellor del, pero bueno, aínda ahora está, pois eso, que a destellos, pouco a pouco. Sí, moi fino, moi que se sente moito mellor entre os caños que entre pegar patadas. E se eres carrilero, pois igual tens que ter un pouco de cada. Un pouco así. Ollo co que comentaba Antón de que non hai plan B fora da casa, o cambio de Williot por Hugo Álvarez, que aí xa vimos algunha intención de non sei o que, eu interpreto que de apostar máis para arriba, pero bueno, é unha novedad, non? Ver por aí a Bamba un pouco por detrás de Williot, pois pode ser algo que vexamos nos próximos partidos. Eu espero que non, porque eso significará que Jonathan Bamba estará no banquillo. A partir de aí, pois bueno, mellorar. Alex, pensache xa nos teus pufos? ¿Qué se siente al cargarse el programa? A ver, yo le iba a dar un final apoteósico a esto y te lo has cargado, pero completamente, macho. Pero completo. Pero Ibas a decir algo aí. De todos os xeitos, Alex, a min gustame o comentario de Pablo do dedo. Te la iba a poner votando, como le gustan a Dubicas. O sea, tú dijiste hace tiempo que no ibas a parar hasta que alguien llamase fillo de puta a otro, vale. Estrena hoy el casillero y os iba a contar aquí la historia de Marc Bartra, ¿sabes? ¿Os acordáis de Bartra, del empate en el 96? Pues eso, yo iba a decir Dubicas y luego te iba a mostrar aquí una cosa que tengo preparada con mucho cariño. ¡Oh! ¡Bravo, bravo! Oh. Esto merece un aplauso. El empate a 1. Yo esperaba: ¿cómo vas a meter de pufo a ese fillo da puta? ¿Sabes? O sea, esperaba que me empates porque me parece feo ganarle al presentador del programa en su territorio, ¿sabes? O sea, si lo presentase yo, pues aún. Pero lo presentas tú y yo digo: joder, no puede ser un Celta, ¿sabes? Jugando ahí en casa y palmando. Yo te iba a dejar el 1-1, pero me lo has jodido, tío. Bueno, aquí, como ves, somos obxectivos ante todo, transparentes, obxectivos e nada fanáticos. O único fanatismo que temos aquí é de Antón García Fernández como presidente do seu club de fans. Que eso xa queda desde hoxe patentado en directo. Entón Alex, si te tes que quedar con dous, cuáles son os teus pufos? Ya te lo he dicho, Dubicas y Huguito. E Bamba, bueno, fora, eh. E Bamba fora, ¿eh? Bamba fora, eh. Atención, bueno, con eso. Atención. Pues mira, el siguiente, después de Dubicas, se lleva el 1. Hugo se lleva el 2. Y en el tercero tengo varios empatados. Pero está Bamba, está Mingueza y está mi queridísimo Damián, que bueno, lo excuso un poco porque llevaba un poquito fuera y llevaba partidos fuera y tampoco le voy a exigir que del 100, pero también el partido de Bamba, de Mingueza y de Damián, que yo esperaba mucho de los tres cuando vi la alineación, y no, y a ver si... Lo siento por el que sea muy patriota y así, pero a ver si la selección española se va a tomar por culo, porque es que no hacen más que joder, de jodernos joder. O sea, va Hugo Sotelo y tal, va Damián y para abajo, Mingueza y para abajo. Todavía me acuerdo Nolito, cuando empezó a ir con la selección Nolito también, que luego el cantos de sirena del Barcelona, no sé qué, y 3 meses fuera. Bryce, entonces, yo creo que Bryce en su momento. Bryce ya ni decir. Yo creo que al único que no le ha afectado es a Iago y eso, ¿sabes? Que se olviden un poquito de nosotros, que lleven a los del Madrid, a los del Barcelona, que hay mucha gente muy buena por ahí y que nos dejen a nosotros, que somos un equipo de monte y que se olviden. Pufo de la Fuente, ala, Pufo de la Fuente, arrañala, di que sí. Además, mira, de la Fuente, que es de La Rioja, y fue a hacer unas visitas a los hospitales en noviembre del 2022, justo cuando mi niño, que con 15 días se puso enfermo y fue ahí al hospital, ahí que se llama el San Pedro, aquel, y le dije: "Lleva aspas". Soy del Celta, estaba yo además con el niño con el body del Celta ahí guardado, ¿sabes? Tenía la ropa del médico y yo con la camiseta del Celta y tal, y eres del Celta y como aquí en Logroño, no sé qué, y yo, sí, que tenemos buenos jugadores ahí, mira, mira un poco para allá, en menuda hora se lo dije, macho. Joder. Sí, señor. Oye, que por certo, que se me olvidaba, que xa me iba a despedir. Nota para Giraldez, que isto é inclusión reciente. Do 1 ao 10, rápidamente. No, de rápidamente non sei se está dando. O sea, no. A ver, Mario, por favor, un número para Giraldez. Un 4. Antón? Eu ia dicir 4 tamén, pero claro, para non repetir, pois 4,5 porque fixo algúns cambios que non estiveron. Alex? Es que yo no le puedo dar una mala nota. Yo, además, mira, en el anterior programa, no me quiero explayar y cambiando de tema, pero vi luego un comentario que pusieron de que ya que me estoy sacando el carnet de entrenador, que cuáles eran los entrenadores, tres entrenadores a los que yo siga un poquito y así. Ujú. Uno de ellos es Claudio. Yo nunca voy a poder hablar mal de Claudio. No fue igual su mejor partido, bueno, pero nunca va, no puede bajar del 6. Le voy a poner un 6 y ya está, pero no, de Claudio no puedo hablar mal. Además, muchas veces, yo como entrenador, yo he cambiado ya el chip de jugador a entrenador. Muchas veces los jugadores no dan lo que tú quieres que den en el campo. Entonces, un mal partido del equipo, pues puede no ser todo culpa del entrenador, que puede también tenerla. Pero bueno. Todo de acordo, todo de acordo. Pero no. Pero entón, Alex, entendemos que cando dis un 6, que cando non che gusta é un 6. Entón, un 6 é aprobado, pero realmente non tanto porque. Pero entre líneas, pues yo que has estado, se nota que eres profesor. Pois eu estou moi de acordo con Alex, así que a miña nota é un 3,5. Giraldez, espabila, amigo, porque vaya tela, Giraldez. O sea, o de Bamba xa valeu a broma, o de Dubicas cun equipo apretado e cun 80% de posesión valeu a broma, o de marear o pobre Damián tamén valeu a broma. Si non houbera sacado a Huguito no 45, no minuto 80 houbera marcado outro gol despois dun partido pésimo, igual que fixo contra o Barcelona, pero non confiache no Ourensán, 3,5. Vamos cortando directo porque senón vou baixar a un 3 e vou ter unha chamada mañá que non me vai gustar. 6, 6, 5,5, bueno, xente benevolente no chat con Giraldez. En fin, que valeu a broma tamén de estar aquí falando dun 3-1 en Cornellá hasta unha menos vinte da mañá. Joder. Eu, de verdade, empezo isto dicindo: "Hoxe empezo puntual". Mentira. Mentira, hasta as 10 ou así, ao final, entre pitos e flauta non empezo. Despois a tertulia, non sei que, tal, veña, hoxe acabamos pronto, pufos, acabamos a 1 da mañá. Ala, mañá a traballar con sono. Todos os días é o mismo, da igual. Ganemos, empatemos, perdamos en a casa, fora. Iso tamén é síntoma de que estamos cómodos e pasando ben. Claro. Bueno, fala por ti neste caso. Eu non, bueno, en fin. Hai opinións que me vou guardar para o ámbito privado porque bueno. En fin, que mira, que pon aí, que pon aí, que pon aí? A ver, que non se ven. Acerca un pouco máis a túa cara. Hostia. Hostia. Amba. Hostia. Aparte de que pongas el 1-1, te doy otra oportunidad. De este ano, eh? O sea, que si fora do ano pasado ainda podías estar engañado, pero este ano non hai disculpa ningunha por eso. Bueno. Bambismo 2. No, desde logo este programa non ten moito máis recorrido ahora mismo. Antón, menos mal que tú traes un pouco de cordura a este programa. Moitas grazas por pasarte unos minutiños, iba a decir, non, unha hora xa debes levar. Vémonos en outra, porque, bueno, contaremos con Antón pa próxima, se non se suba a fama á cabeza, que contamos que non, despois de No. destas cousas, Antón un tío. Se non se me subiu ata agora, non, xa non sube máis, así que non te preocupes, e aquí estarei sempre que teña un oco, e sempre, bueno, non vou insultar tampouco hoxe. Sinto moito, Pablo, teño que simplemente dar as grazas a Alex, a Mario e a ti pola conversa, polo disfrute e tamén, por suposto, a toda a, todos os que están aí afora escoitando e a toda a audiencia do canal ou da canle do señor Pablo. Sí, señor, sí, señor. Incluidos a los que no dan like también, ¿no? Pouco menos, ¿no? Seguramente, pero. Ah, e dicía Mario Seijas, dicía Mario que era seguidor da NBA. Bueno, eu só teño que dicir sobre iso que eu teño na árbore de Nadal un adorno de Larry Bird. De Larry Bird. ¡Ojo! Aí lanzando a astra. Joaquín Larry Bird. Joaquín Larry Bird, bo dianteiro, sí, señor. Larry, sí. Un dianteiro como a copa dun pino, sí, señor, sí, señor. Qué Larry, grande. un dos grandes, Larry, un dos grandes. Unha das imaxes máis icónicas que teño é cando gana o concurso de triples co último triple antes de que entre co dedo levantado en plan eso. E a anécdota de entrar nese concurso de triples e preguntarlle aos participantes tal, ei, e dicirlle: "Ei, quen vai quedar segundo de vos?" Moi típico de Larry Bird, que non é o mellor da historia, pero para min é o mellor da historia. Sí, moi bon. ¿Algún día nos montaremos un podcast hablando de NBA o qué? Tamén, sí. Ai. Si por falar de cousas que non sabemos aquí podemos falar de todo o que queramos. Xa postos a falar do Celta. Claro, é que ademais, Pablo, ti tes unha canle que é señor Pablo, o señor Pavlov, como digo eu, entón, evidentemente é unha canle do Celta, pero no nome non é como Bar Celeste, que di Celeste, pois falo do Celta, pero o señor Pablo podía falar tamén de NBA sen ningún problema. Ou de recetas, por exemplo, que é algo Ou de tamén recetas. interesante. É algo tamén interesante, Sí, claro, non? sí. Un De pouco recetas tamén. médicas tamén. Tamén, que nos fan falta algún. Sí, señor. Mario Seijas, boas noites. Vémonos na próxima, que a túa guitarra aí atrás, cualquier día nos fas un solo para por de cabeceira ao empezar o programa, porque non sei sempre, digo, vou meter estas cancións, teño dúas, pa cuando ganamos e pa cuando perdemos, que sei que non teñen copyright. Bueno, pues a ver se algún día temos unha cabeceira de Mario Seijas, non? Oliveira. Sí, home, sí. Ojo. Seguro que sí. Seguro que sí. Un placer, dixo unha vaca. Bueno, pois un placer tamén contar con Alex. Espero que estuveras a gusto e disfrutaras do que xa oficialmente foi o teu último programa nesta canle. Que nos recordes con cariño a todos nós. Así que, nada, alégrome de pasar esta noite cos teus comentarios. Sempre respetuosos, atención. Siempre, siempre. Que insultos e despois non lle gustan, eh? Isto, xa sabedes como isto é a lei do parque. Se insultas o do balón vaise e acabouse o partido. Isto é así. O sea, hai que meter patadas, sí, hai que darlle caña e xogar intensos e tal, pero cuidado que ten o balón porque corta o grifo e acabouse. Non, hombre, non, vémonos para outras si estás máis descansado, máis libre e tes menos follóns que o señor Alex sempre fai virguerías para acabar entrando aquí hasta estas horas no programa. No, se han portado bien. Me han dejado hoy. Sí, señor. Bueno, que yo sepa. Si se han portado mal, no los he escuchado. Xa é problema do Alex do futuro, sí, señor. Bueno, vémonos na próxima. Moitas grazas a todos por pasarvos. Chao, chao. Boas noites. Chao, boas noites, apertas. Ai, grandes tertulianos, eh. Mira que o partido non vale un peso, pero bueno, pasámoslo ben, polo menos. Pasámoslo ben aquí. Amigos, mellor NFL, NBA foi a peor claramente, digo Achas. El Celta necesita un técnico argentino para impregnar la sangre del equipo. Matías, deixa descansar un pouco os argentinos, a non ser que veña o Toto. O Toto Berizzo. Ai, Toto Berizzo. Cuidado, porque entramos en decembro e decembro é mes de igual ter noticias de Toto Berizzo. Cuidado. Cuidado, amigos, porque estamos falando de cousas maiores. Non digo máis e non digo menos. Bueno, eu voume despedir tamén, vou cenar, vou descansar. Mañá 7 hai que estar en pé, hai que levantar este país. E despídome desde o máis alto da terceira ref, que non é pouco, agradecéndolle os do directo, por suposto, que vos pasastedes por aquí, que comentastedes que estuvestedes aí activo, pese a que, lóxicamente, o pospartido non sexa o máis agradable do mundo, tendo en conta o resultado e o xogo do Celta. Tamén, por suposto, os do diferido, que creo que houbo 400 visitas en directo do Barça e máis de 600 en diferido, o sea que moi ben esta xente dos repetidos, que, por favor, os míticos xa dos comentarios que comenten: "Son fan de Antón". Son fan de Antón, sabes, no? Son fan de Antón. Son fan de Antón, sí, señor. Temos que facer un emoji de Antón tamén, pero para eso necesitamos miembros. Oye, chegará un día en que algún dos comentarios se faga miembro en diferido. Eso sí estaría ben, ves? Hai unha persona que dona a veces 10 euros e só pon "thanks", que é o mensaje que ven xa predeterminado, non pon nada. Nunca dixo nada, solo dona 10 euros e deixa aí o comentario e xa está, "thanks". E digo, bueno, pues de nada, ¿no? You're welcome. Estaría ben algún miembro por aí. Bueno, en fin. Grazas a todos, amigos e amigas. Despídome cunha reflexión do señor Moldini, o señor David Moldes, que é: "Acabo de flipar, o Mallorca xoga contra o Barcelona 3 días antes de visitar Balaídos". Pois esperemos que co cansancio e co reset mental dos xogadores do Celta, tendo a Copa polo medio, acordarse, Salamanca, cuidado con Jesús Ares, cuidado con Jesús Ares, xa estou avisando. Temos a Copa pola semana e despois partido contra o Mallorca o viernes. Veremos que tal se nos dá. Vémonos para a próxima finde, amigos. Chao, chao. Apertas.